No. Bueno, boas tardes a todos, a todas. Abrimos esta sesión ordinaria do Pleno de xullo. Disculpar a señora Pereira que por motivos personais non pode asistir ao Pleno. Se lle parece, pasamos á orden do día. O primer punto, como suele ser habitual, é a aprobación se procede da acta do Pleno extraordinario da organización do día 4 de xullo. Se hai algo que suxerir, engadir ou algunha cousa que non estea a gusto de algún grupo, e se non dámola... Sí, señor Mariño. Señor alcalde, yo con respecto a este punto, ya veo que los cambios legislativos que se han hecho en los últimos años han reducido, cuando he visto el acta, cuando me he llegado por el acta, he visto que se ha reducido considerablemente el volumen del acta de cómo estaba en antaño. Ha sufrido, digamos, una dieta de adelgazamiento respecto a hace unos años. No sé si la operación Bikini ahora también ha adelgazado. En el último pleno, usted, en el que, bueno, hubo una subida de sueldos, de concejales, aumentos de asignaciones económicas, usted recordará, claro, lo que pasa es que ahora con el acta tal como está, se olvidaba del nombre de una compañera, de la señora Herminia Pouso. Yo sí que le presento a todo mi equipo. Sutilmente me llamó varias veces maleducado, abusando un poco, no sé si de su talento. Señor Mariño, ¿qué es lo que do acta o que quer decir, aparte de a súa aunque la legislación está así, yo digo que debíamos recuperar de alguna manera un diario de sesiones escrito, porque en este momento yo le podría pedir para rectificar un poco las cosas que se dijeron en el último pleno, nada más. Bueno, vamos a ver, para pedir a rectificación tiño que facer no propio pleno. De todas formas, se algunha das miñas palabras hai que retiralas, eu non teño en absoluto ningún problema. Dito eso, o pleno hoxendía non só a súa acta adelgazou, senón que hoxendía teñen o 100% do que aconteceu nun pleno a disposición non só de todos os grupos, senón polos cidadáns. Por qué? Porque hoxendía estes plenos estánse retransmitindo íntegramente, non só para os ciudadanos, senón que queda unha copia digital do que é a orden do día e do que é o que se falou nun pleno. Polo tanto, temos a unha funcionaria que en vez de traballar 8 horas ao día durante 30 días facendo un acta, recollendo o que cada un decía, temos algo que é indudable, que é as cámaras e recoller o que dixemos. E temos por outra parte o que é importante, que é a sucinta, como pon a lei, por certo, a sucinta redacción do que acontece a nivel de votación nas actas que se dan. Por eso hai, digamos, en estos momentos unha funcionaria que se pode dedicar a outras labores cando todo o mundo pode ver todo o que se dixo nun pleno. Dito eso, e como non hai ningunha outra cuestión que engadir en este punto, dámolo aprobado por asentimento. E o segundo punto é a revisión do precio do contrato de xestión do servicio público da limpeza urbana, recollida e transporte de residuos urbanos, excluída o vidrio, a xestión do punto limpio mediante a modalidade de concesión a partir de setembro de 2018 e a adopción de acordos que procedan. Bueno, simplemente é cumplir co que é o contrato en vigor. En este caso hai unha actualización fruto dese contrato que é de 1.298,85 céntimos, IVA excluído, e a partir de aí, pois, o que compre é que o pleno se manifeste e aprobar no seu caso que é a revisión que contén tanto a concesión como o contrato en vigor. Se algún grupo desea intervir. Sí, señora Pouso. Sí, señor alcalde, ben, consta na documentación que habrá no expediente o informe do señor interventor. Sabemos perfectamente que é a obriga das administracións públicas cumplir ca parte que lle corresponde nese contrato, pero ben é certo que, se por lei estamos obrigados a facer esa revisión de prezos, tamén é certo que a empresa concesionaria está obrigada a cumprir cas obrigas que se derivan do contrato. E por parte deste grupo queremos mostrar que esas obrigas non se están cumprindo debidamente. Perdón, señora Pouso, se lle permite ao señor alcalde que cometeu un erro ao ver a man levantada e dándolle a palabra de primeira, se lle permite, estamos indo ao revés.
pido disculpas, porque ao ver as mans así, pois xa din automáticamente a palabra a señora Pouso, cando lle correspondía, en este caso, ao señor Pérez de Parral. Ten a palabra e disculpe, señora Pouso. E Xuma Ribeira non pide a palabra, por eso ya do señor... Ben, boa tarde, moitas gracias, señor alcalde. Quero facer, antes de entrar en cuestión, unha lembranza a un pleno que houve en maio de 2015. En maio de 2015 houve un pleno extraordinario que convocaba o Partido Popular, o goberno, naquele momento, a tan só 15 días das eleccións municipais. Ese pleno extraordinario tiña, entre outros asuntos, o asunto máis importante era a licitación deste contrato, onde se blindaba por 12 anos o contrato por 22,5 millóns de euros, concretamente 22.406.300 euros durante os 12 anos, onde a empresa Recolte Servizos e Medio Ambiente pois levaba a xestión do lixo en Ribeira. Nós, naquele momento, queríamos, desde o BNG, que debería ser a seguinte corporación a partir de 2015 a que decidise se quería pois facer esta contratación ou non. Esta actuación, esta privatización do servizo mediante concesión, foi aprobada cos votos a favor do Partido Popular, as abstencións de IPR e PSOE e os únicos votos en contra do BNG. Os concelleiros e concelleiras do BNG votamos en contra deste contrato e non participamos na mesa de contratación porque creíamos que este modelo non é o que se debe garantir de cara ao futuro, non? Creemos que o modelo da incineración e do almacenamento de residuos no vertedoiro de Areosa, que ten Sogama, é algo que moi contaminante, que ademais resulta caro para as arcas do Concello, xa que no ano 2014 se subiran as taxas o canon que aplica Sogama aos concellos por queimar o lixo, directamente por queimar o lixo, porque apenas recicla, non? Dentro do BNG tiñamos outra proposta, que era moito máis sustentável, que xeraba máis emprego e moito máis económica. Defendíamos un sistema de recollida de lixo baseado na reducción, na reciclaxe e na compostaxe dos residuos orgánicos. Este modelo está demostrado en plantas de tratamento, como sempre poñemos en caso, como emblema, a de Lousame, que supera amplamente a cantidade de residuos reciclados e compostaxe acadada con respecto a Sogama, non? Vostedes sempre nos lembran que Lousame é incapaz de acoller un volume de lixo como Ribeira, pero hai outros concellos, como Pontevedra, os da provincia de Pontevedra, grazas ao impulso da Deputación Provincial, que está xerando outro tipo de modelo, non? A pesar de que se envían os residuos urbanos a Sogama, aposta pola compostaxe. E nesta corporación, os concelleiros e concelleiras do BNG xa levamos tempo traballando e propoñendo que o Concello de Ribeira aposte tamén pola sustentabilidade e pola compostaxe. Un modelo que é moito máis ambientalmente moito máis acaído e que nun futuro a Unión Europea vai a empezar a obrigar. Non temos moito tempo para adaptarnos. En 2020 xa imos ter que comezar a desenvolver un modelo que agora mesmo nin se contempla, non? Tamén, tanto o portavoz Cobas como eu temos criticado en numerosas ocasións estas fórmulas de revisión de prezos porque sempre implican un aumento do custe que lle ocasiona ao Concello. Porén, nunca vemos que se teña que revisar o contrato, nin que haxa unhas comisións de seguimento de que realmente se está cumprindo cos pregos de condicións. E digo isto porque vemos que este verán, igual que outros moitos, e eu mesmo teño denunciado en numerosas ocasións, como os contedores de lixo rebordan unha e outra vez en lugares que non debería ser, non? Como, por exemplo, Corrubedo e calquera outra parroquia, onde vemos que os contedores están rebordando día sí e día tamén, sen que o servizo de limpeza pois teña mellorado, non? É por iso polo que nos choca que volva a vir este pleno como outro servizo máis tamén, como é o do servizo da auga, que sempre criticamos que supoña un carecemento sen que se estean cumprindo realmente as condicións do contrato, non? Por iso nos animamos e propoñemos que xa que se fai a revisión do contrato de xestión de servizo de limpeza pública, tamén o goberno lle inquira a empresa
que cumpra con todas as condicións do prego do contrato e que tamén a anime a facer unha recollida moito máis axeitada polos contedores que normalmente rebordan debido á afluencia de numerosos turistas nesta localidade. Non? Mais nada, moitas grazas. Señor Pérez Barral, señor Vila. Gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos. Bueno, temos sobre a mesa o asunto da revisión de prezo do contrato de xestión de servicio público de limpeza pública urbana. Vistos os informes de intervención e a proposta da alcaldía, desde o Grupo Socialista imos a votar a favor porque se cumplen os requisitos do contrato por parte do servicio de limpeza. Queremos, a súa vez, reiterar polo noso grupo municipal que a finalización do contrato se poda remunicipalizar o servicio público. Moitas gracias. Gracias, señor Vilas. Ahora sí, señora Pous. Gracias, señor alcalde. Ben, como ben decía, falando antes de tempo, polo que vexo, sabemos perfectamente que temos a obriga de cumprir co establecido nese contrato e que é de obrigado cumprimento esa revisión de precios unha vez que se cumple os parámetros establecidos nesa fórmula de revisión. E decíalle que, así como é a obriga da Administración cumplir co seu contrato, que a parte que lle corresponde dese contrato, tamén é a obriga da concesionaria cumprir ca prestación do servicio nas calidades que veñen determinadas en eses pregos de cláusulas que serviron de base para, no seu momento, adxudicar ese contrato. Facíase eco o señor Barral durante a súa intervención de que manifesto e hai constancias de continuas, en ocasións, continuas denuncias por parte de veciños de que están a sufrir esas incomodidades deses contenedores que están desbordando, deses olores que se desprenden dos contenedores, e iso, evidentemente, señor alcalde, eu non digo que sea responsabilidade do grupo de goberno, pero sí a responsabilidade de que, se non se pasa a recoller por parte da empresa, que hai que exixirlle por parte do grupo de goberno que se cumpra debidamente con ese servicio que ten establecido no contrato. Mire, non podemos estar apostando por potenciar actuacións que, digamos, poñan en valor o potencial turístico deste municipio cando descoidamos cuestións tan básicas como é a limpeza e a falta de, digamos, dilixencia na recollida do lixo. Polo tanto, sabendo que aínda así que é a obriga deste Concello facer esa revisión de precios, tamén é a obriga por parte do Concello, e en este momento tamén permítame recordarlle que hai, digamos, que o suficiente número de persoas liberadas como para facer un seguimento de como se prestan a calidad, os servicios e a calidad que requiren os mesmos para que se exixa o que hai que exixir. Polo tanto, o noso posicionamento vai ser en contra, porque, queira que non, este incremento de precios vai a repercutir, ben sea de unha maneira ou de outra, sobre os bolsillos dos cidadáns, vía impuestos, vía tasas. Isto normalmente está financiado por unha tasa. Sabemos que o anos precedentes se fixo un esforzo para disminuir a presión fiscal dos veciños e que queremos que se siga nesa liña e que, dende logo, se non se consigue disminuir esa presión fiscal, si polo menos se consiga, co que se van pagando, mellorar a calidad da prestación dos servicios. Por parte deste grupo, vamos a votar en contra porque consideramos que a calidad dos servicios que se están prestando tanto na recollida do lixo como no ámbito da limpeza viaria, dadas as queixas que se están reflexando por parte de veciños de Ribeira, non vamos a apoiar este incremento. Mais nada, moitas gracias. Gracias. Bueno, a súa carta de presentación creo que xa a fixeron no pasado pleno e confirman agora, porque despois das veces que vostedes teñen votado a favor das revisións que por lei e por contrato temos a obriga, e que agora que o servicio de limpeza mellorou con respecto ao anterior un 100%, que en estes momentos vostedes que non fixeron ningunha denuncia para que fixéramos un expediente por incumplimento de calqueira desas obrigas veñan con que non van a votar, pois é unha carta de presentación como calquer outra. A súa vai a ser esa co goberno local. Non se preocupen, que creo que ao final
a sensatez vai a predominar e, sobre todo, xa verán como ao final temos máis puntos de encontro que puntos de desunión, por moito que estén intentando un pleno tras outro pleno boicotear unha cuestión que en todo caso iría aos seus bolsillos. É verdad que é pouco, son só 1.300 euros ao ano, pero o que non vota a favor xa sabe que en todo caso, se a empresa e non temos o voto favorable deste pleno e vai ao xuzgado e nos condena a cumprir co contrato, posto que non hai por outra parte ningunha cuestión que diga o contrario, pois iría sobre os seus bolsillos, non sobre aqueles que lóxicamente cumplimos pola nosa parte. Pero miren, hai unha empresa que é Lagares, que é a que leva o controle e o seguimento desta concesión, é dicir, da empresa Recolte. E, polo tanto, é esta empresa que nos di se sustancialmente ou non están cumplindo co pliego. É verdad que a veces pode haber algún tipo de disfunción. É verdad que hubo, a pesar de que hai unha contenerización que duplica en moitos casos o que é a anterior, si é verdad que en moitos casos si están cheos os contenedores, o camión tamén se enche. E ten que volver a punto de destino e volver a recoller. Eso pode facer que nun momento determinado, mentras unha parte da guiño poda estar recollida, outra parte da guiño non se recolleu porque o camión se encheu. Así de simple. Pero eso en todo caso será unha cuestión que chegado o momento teñamos que revisar no pliego de concesión á hora de facer o que é as condicións da empresa, porque sí que hai contenerización, sí que chega, pero se en un momento determinado se retrasa o que é a recollida, pode dar situacións puntuales que en todo caso son moitísimo menores e moitísimas menos das que se daban en legislaturas anteriores e das que se daban ca empresa anterior ou co sistema de contenedores anterior. Dito eso, mire, aquí non hai nada privatizado, señor Pérez Barral. Hai un servicio que está externalizado igual que absolutamente todos os concellos da nosa categoría. É dicir, que eu conozca, e non me quero equivocar, non hai un solo concello de máis de 25.000 habitantes que teñan estes momentos municipalizado ese servicio. Entre outras cousas, porque se aplicamos o que é o convenio colectivo do Concello de Ribeira, de traballo noturno e de fin de semana, a donde iríamos? Eu recordo que, por exemplo, un policía local fora de turno un fin de semana, que son os que, o digo non por ser policía local, sino porque son os que poden actuar de noite en un fin de semana sin estar, pois está cobrando por encima dos 300 euros esa noite. Ora, calculemos ese servicio co convenio colectivo actual. Eu entendo que non sería en absoluto viable para un concello como o noso. Cando se fixo o anterior pliego, intentamos meternos ou que nos deran unha contestación do que era o sistema alternativo que tiñan os concellos veciños. Non nos sabían nin dar o precio que nos iba a salir, nin nos confirmaron en ningún momento que foron capaces de ter o número de toneladas que Ribeira iba a depositar. Por lo tanto, optamos polo que tiñamos que optar, que, por certo, é o que optaron o 80% dos concellos que teñen en Galicia, que é Sogama. E dito eso, eu, de verdad, que espero que a cordura e a sensatez, cando teñamos, no caso do Concello, obrigas, ou actuemos mediante o que é abrir expedientes por incumplimiento, ou non habendo ningún incumplimiento dentro de ningún expediente aberto, sendo todos os informes favorables, a verdade é que é moi dificilmente justificable o que son outros votos que non sean a abstención ou o voto favorable. Pero eu non me vou a meter co que cada grupo decida na súa propia autonomía. Dito eso, pasamos á votación logo do punto. Voto a favor da proposta da alcaldía. Votos en contra. Volvemos a votar. Hai... Non somos... Falta a señora Pereira, 8 e 2 días, e ali outros 10, non? Perdón. Entonces, si queda aprobado, non vira o seu voto de abstención, estaba contando eu 10-10. Entonces, queda aprobado por 10-9, sendo unha abstención. O seguinte punto...
se lle parece, vámolo a tratar en conxunto co punto 4, porque é a terceira prórroga do contrato asinado con Ana Naya García, que é a empresa que leva a xestión do servicio público da escola infantil, e por outra parte o que é a revisión de precios tamén dese contrato, según non o que pide a empresa, sino o que, polos cálculos feitos polos nosos técnicos, dá lugar á aplicación da fórmula. Non hai unha pequena diferencia, pero en todo caso o que os nosos técnicos fan é calculalo en base ao contrato realmente firmado e non ao que propoñen. Os grupos que deseen intervir, señor Ferrón, ten a palabra. Boa tarde. Independientemente de que, como eu penso, que según nos explica, que se trata como, de alguma maneira, dun trámite, dun cumplimento dun contrato formal en canto a regularización anual dos precios de contrato asinado, si quería facer constar a nosa posición como Suma Ribeira de que en xeral sobre este servicio tamén, aínda que agora non proceda decidir a ese respecto, estamos, porque a xestión, non xa sei que me van decir senón que non está privatizada, que a xestión da escola infantil municipal, como de outros servicios municipais, sexa realizada polo Concello. Entón, simplemente facer pública esta postura, independientemente de que a nos parece que debe de sair adiante este punto, pero que tamén facer unha pequena reflexión, e é que eu creo que desde a perspectiva do Concello non se pode sempre só ter en conta digamos a optimización de servicios en canto a optimización do gasto, porque sí que nos gustaría neste como noutros casos ter un coñecemento moi polo miúdo, sin querer referirme en concreto a esta empresa en concreto en este momento, pero das condicións de traballo e dos contratos de cada un e cada unha dos traballadores. Porque seguramente en algún tema que levaba unha xestión máis directa municipal ao Concello e que se pasou a facer unha xestión privada, eu creo que os traballadores e as traballadoras desas empresas sufriron un detrimento nas súas dereitos laborales, nas súas condicións laborais. Incluso creo, non digo en este caso en concreto, en algún outro caso, creo que a mellor en contra do que algunha vez que eu estive en este pleno, que se afirmaba de que se mantiñan as condicións de traballo das traballadoras e dos traballadores que non iban a perder ningún dereito laboral nin capacidade adquisitiva. Pero eso é esa reflexión que quería facer. Grazas. Simplemente, antes de dar o paso ao señor Pérez Barral, dicir que a posibilidade de que o Concello pudera gestionar directamente eso teríase que basar no que é unha gestión eficiente, o sea, demostrala. Non sei se este sería o caso máis, non sei, máis acaído a esa gestión polo feito de ser altamente deficitario polas axudas que dá o Concello, non? Pero evidentemente sí que é un Concello, un servicio que se presta directamente por moitos concellos, a diferencia do que tratábamos antes, non? Polo tanto, eu creo que chegado o momento que hai 4+4 posibles de prórroga, si é verdad que o Pleno terá que estudiar cal é o tipo de gestión máis axeitado para prestarlle aos nosos nenos, non? Que en definitiva, o que a un lle gusta é que funcione en este caso sin problemas, que o que non está, non temos desde fai anos queixa de ningún proxenitor ou proxenitora e polo tanto, en estes momentos é un servicio que se está prestando a satisfacción dos técnicos do Concello que o vixían, e esperemos que siga así. Señor Pérez Barral, ten a palabra. Ben, moitas grazas. É ben sabido que desde o bloque apostamos pola prestación dos servizos públicos, como ben dixen antes, mediante un sistema público con emprego público, non? Creemos que o servizo, deste xeito, pode prestarse dunha maneira máis rendível ao non ter que xerar un beneficio económico que redunde na empresa, e por outra banda tamén consideramos que se melloran as condicións laborais das persoas empregadas do servizo. Porén, levamos uns cantos anos desde que o servizo da escola infantil se presta por concesión, sen que teñamos recibido queixas da atención ou do material, todo o contrario. Desde o BNG queremos felicitar ás traballadoras da escola infantil, pois todas as opinións recibidas fan referencia á súa profesionalidade e ao bo traballo que realizan. Ademais,
unha vez lido o informe do pedagogo e tamén a memoria xustificativa coa que se presenta este tema, é para o Grupo Municipal do Bloque unha alegría constatar que se avanzou na aprendizaxe e no uso da lingua galega nos materiais nas idades máis temperás, algo que sen dúbida é importante se queremos garantir a continuación da lingua propia de Galiza, o galego. Gustaríame tamén facer aquí unha achega, porque na memoria constátase de que en maio realízase unha actividade que denominan Día da Nai, non? Tamén outros meses poden facer outras actividades, pero nós creemos que faría falla tamén incorporar unha semana ou o Día das Letras Galegas tamén, cuestión que estou seguro de que a nosa técnica de normalización lingüística estaría disposta a colaborar en todo canto fose preciso, como xa fai en moitos outros programas, non? E tamén gustaríame facer unha achega desde o bloque, que sería reformular os días do pai e da nai, porque a día de hoxe as realidades familiares son moi diferentes, non? Podemos pensar en que hai crianzas orfas, crianzas que teñen familias monoparentais, crianzas que teñen dous pais ou dúas nais, e que, polo tanto, eses días que se celebra o Día da Nai ou o Día do Pai poden non ser axeitadas para esas crianzas, non? Non quero dicir que sexa ofensivo, porque non ten por que selo, pero sí, desde a gardería, desde a escola infantil, se podería promover outro tipo de valores e outro tipo de realidades cas que hoxe en día teñen que convivir as crianzas, non? Mais nada, nós tamén cremos que en relación ao segundo punto que trata da revisión de prezos, vemos que unha das contías que suben lixeiramente os prezos, pero vemos que son en cuestións como a alimentación, non? Xa que o noso grupo ten denunciado en diversas ocasións no Parlamento Galego a mala calidade da alimentación en escolas infantís ou mesmo en centros hospitalarios, consideramos que a subida no prezo da alimentación non é algo negativo e que, polo tanto, vai redundar tamén nunha mellora da calidade da alimentación que se lles presta ás crianzas da escola infantil. Mais nada, e moitas grazas. Gracias, son benvidas as súas suxerencias a concellal. Se lle parece, pois a recollerá con vostedes, serán trasladadas para o proxecto educativo deste ano. Señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Sobre o punto número 3, a terceira prórroga do contrato asinado con Ana Naya García para a xestión do Servicio Público da Escola Infantil Municipal do Concello de Ribeira, vistos os informes preceptivos dos servicios sociais e o informe de fiscalización de intervención, así como a proposta da alcaldía, imos a absternos neste punto, porque o servicio prestado funciona adecuadamente á demanda, pero insistimos na posibilidade de municipalizar o servicio porque a infraestructura existe e únicamente habría que realizar concurso para a contratación do personal. Respecto do punto número 4, de revisión de prezos do contrato asinado con Ana Naya García para a xestión do Servicio Público da Escola Infantil Municipal de Ribeira, imos a votar a favor da proposta da alcaldía en base á revisión de prezos realizada polo Departamento de Intervención sobre o contrato realizado coa empresa que xestiona a Escola Infantil de Ribeira. Gracias. Gracias, señora Paz. Gracias, ben, por parte do Partido Barbanza Independiente, felicitar a todo o personal que traballa na gardería municipal. Sabemos que o seu labor é importante e que os pais e as nais que deixan ali os seus rapaces, que de verdade non nos chegaron ninguna queixa, sino que están satisfeitos, co cual é de agradecer ter profesionais da súa talla, do seu nivel, prestando ese servicio. Pensamos que é importante seguir apostando por medidas de conciliación, por seguir demandando sempre ese incremento de prazas sempre que haxa unha demanda que así o xustifique, e todo o que sea apostar por esas medidas de conciliación estaremos apostando por sacar adiante, digamos, que esa supervivencia como pobo que é o garantir que o noso municipio siga medrando e que sigan nacendo nenos. Non hai medida máis conciliadora que o de ter sitios onde deixar os nenos que estén ben atendidos en boas mans. Queremos tamén que se siga dentro do Concello apostando por esas axudas a todas aquelas familias
que están en situacións de dificultades, que sabemos que se conta nos orzamentos municipais con esas partidas para aquelas familias que sufren atrancos económicos que non se vexan privados de ter este servicio. E nada máis, simplemente que vamos a votar a favor desta prórroga porque consideramos que é un servicio necesario que lle facilita, dende logo, a conciliación a moitísimas familias de Ribeira e, polo tanto, tamén vamos a votar a favor desa revisión de precios para garantir a calidad do servicio. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señora Pouso. Entonces, se lle parece, pasamos a votar o punto 3, que é votar ou non a favor da terceira prórroga do contrato asinado con a Nanalla. Votos a favor da proposta da alcaldía, da prórroga. Votos en contra. Abstencións. 5 abstencións. 15 a favor. O punto cuarto é o mismo, pero en este caso a revisión de precios do contrato asinado con esta empresa. Votos a favor do mesmo. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado por 18 con 2 abstencións. Pasamos entonces ao punto quinto, que é o inicio do expediente de licitación dos servicios de recollida, alonxamento, mantenimiento e xestión do centro de recollida de cans e gatos no término municipal de Ribeira, que unha vez redactado polos servicios técnicos o que é o prego en función do que van a ser o número de anos propostos, pois se ten que volver a este pleno. Hai en estos momentos unha empresa que está prestando o servicio. Este servicio mudou moito desde a Lei de Protección Animal. O que se levaba traballado en aquel momento pois para buscar un modelo de xestión no que puderan participar pois non só empresas, sino outro tipo de entidades como protectoras e tal. Parece que en estos momentos, e no caso de Ribeira, non parece, pois, cando menos tan viable polo feito de que, como ben sabe, hoxe en día o sacrificio ten que ser sacrificio cero, co cual, vendo o volumen de cans de Ribeira, vendo o tamaño da nosa canceira, os servicios que hai que prestar, tales como crematorio e outros, pois nos levan a propoñer a este pleno que se traiga o que é o inicio do expediente para posteriormente que se aprobara o que é o pliego de este servicio, o cual tamén as súas sugerencias pois serán benvidas, intentaremos incluírlas no futuro pliego, pero basicamente vai a levar sí ou sí unha modificación sustancial do servicio que se presta a día de hoxe. Dense conta que, a pesar de que o básico é o poder colocar, por decirlo así, o can en adopción, evidentemente, cando o can é máis vello e máis enfermo, é máis difícil colocalo, co cual eses cans, hasta, digamos, o final dos seus días, van a ter que ser atendidos na canceira municipal, e, polo tanto, bueno, a capacidade vais a ter que ampliar, porque senón chegará un momento que estén cheas e que non se pudera prestar ningún tipo de servicio, non? Eso é o que nos fai traer este inicio de expediente para posteriormente aprobar o pliego, que tamén ten que aprobalo este pleno, non? Entonces, os grupos que deseen intervir teñen a palabra. Señor Ferrón, ten a palabra. Boa tarde. En principio, parecenos ben que se inicie este proceso, non? De se inicie de expediente de licitación. Sí que facer fincapé, algo isto se falou en comisións a este tema, na xunta de voceiros, que sería bo, como creo que se le ven facendo, pero que se fixese fincapé en recoller as achegas que podan facer distintas organizacións máis relacionadas directamente con este tema dos coidados animales, da defensa dos animais. Entón, que se tivera en conta tamén no inicio do expediente de licitación as achegas que podan aportar estas organizacións, que en algúns casos sabemos que están traballando afanadamente en colaborar tamén na defensa dos intereses, dos dereitos destes animais. E máis nada.
Gracias. Intentaremos traelo para o mes de setembro, que é o pliego, e, mentras tanto, todas as que veñan e podan ser incorporadas, benvidas será, non? Porque, ademais, son conocedores bastante de feito, gracias ao voluntariado, estamos, digamos, colocando, por decirlo así, moitos cans en todos os puntos do territorio nacional. Sí, señor Vázquez Costa. Gracias, señor alcalde. Boas tardes, noites a todos e a todas. Señor alcalde, nos tiñamos entendido que isto xa estaba un pouco avanzado, porque a concesión actual xa ten unha caducidade de fai moito tempo. De todas maneiras, eu quería que, se é posible, vostede nos aclarara aquí unha serie de dúbidas que me xurden ao ler os informes, ademais. Porque vostede fala, por exemplo, de ampliable o territorio de concellos próximos, previa asinatura dun acordo. Non sei se vostede está pensando nun tipo de canceira mancomunada da Barbanza, ou de que simplemente concellos próximos, como pode ser do Porto de Son ou calquer outro, se poidan unir a eso cun acordo concreto, ou como é, porque cando pon así é porque algo na cabeza seguro que ten, digo eu. Non sei se teñen mostrado interese, tamén nos podía dicir, porque mellor hai concellos que, eu sei que hai concellos que están eles intentando solucionar o seu problema, e hai outros que non lles importaría que fora unha cousa conxunta, non? É como, bueno. Despois tamén coincido co que dixo o señor Ferrón de Xuma Ribeira, que non sei en que medida, inda que a lei a mellor non é específica sobre eso, non especifica nada ao respecto, podemos incorporar as asociacións que existen, que están facendo unha labor no Concello de Ribeira, pois non para a xestión, pero sí poden ter un papel, como voluntariado, etc. Despois, señor alcalde, vostede no punto 7º da súa proposta fala de dar conta de todo o actuado ao pleno para acordar o que proceda. Claro, vostede sabe perfectamente que unha cousa é dar conta e outra cousa é decidir, porque no informe do secretario di que o órgano de contratación pode ser a alcaldía se o orzamento non sobrepasa o 10% do presuposto, que sería para arriba do 1.000.000 de euros, ou pode ser o pleno. Sí. Quero dicir, creo que no informe do señor secretario, que está aí, non lo pode dicir, di que o órgano de contratación pode ser o alcalde se a concesión non sobrepasa o 10% do orzamento, ou pode ser o pleno se é superior. Claro. Entón, home, a mí me gustaría que se aclarara, porque non é, inda que non sobrepase o 10%, non é obligatorio que sea o alcalde, pode ser o pleno igual, non? Claro, porque nos pode pasar, como nos ten pasado outras veces, que aprobamos unha cantidade para un orzamento, esa cantidade non supón máis do 10%, e despois o señor alcalde e a Xunta de Goberno fan o proxecto e o executan, e nós nin o vemos, como nos pasou, por exemplo, con a reforma do Malecón. Mais nada, moitas gracias, señor alcalde. Vamos a ver, por aclararlle. Se o traigo ao pleno, se o alcalde quixera directamente facelo por debaixo desa cuantía ou por debaixo de 4 anos, directamente pode o facer a Comisión de Goberno. Se o traigo ao pleno é precisamente porque o que desexo é que o pleno sea o órgano de contratación, é dicir, a proposta que se vai a facer seguramente é unha proposta de 4 anos máis 4 prórrogas anuais, non? E, polo tanto, excedería a competencia do que é a Comisión de Goberno, que o poderíamos facer hasta 4 anos. Entendo que este tipo de servicios teñanse que alongar, porque cada vez, ademais, os servicios de contratación están máis cheos de traballo, e ter que son os pliegos difíciles, é dicir, un pliego de contratación dunha obra da Diputación é relativamente doado, e, sin embargo, miren o retraso que levamos en moitos casos. Imagínate este tipo de pliego, non? Con respecto a outra pregunta que fixo, é dicir, en estes momentos a mancomunidade, como tal mancomunidade de servicios, non funciona, é dicir, a única competencia que ten a mancomunidade é ao feito de o turismo. Desgraciadamente, a lei que mudou é o que é, en este caso, o
o Estatuto da Mancomunidade non contempla, ainda que si nós sempre ofrecemos que este servicio é unha especie de mancomunado, porque en definitiva o que se lle cobra é ao usuario aos concellos, é dicir, o Concello de Ribeira vai a ter que pagar por este servicio 50.000 euros independientemente, por poñer un número, non é que vaya a ser este, independientemente do que o particular tamén teña por determinados servicios que pagar. Entonces, eso vamos a ofrecer aos concellos limítrofes sempre e cando a prestación básica que é o Concello de Ribeira se poda prestar suficientemente, non? Pero sí, no seu momento había interés de concellos como o de Rianxo, sei que tamén teñen o problema en Porto do Son basicamente, outros concellos están buscando a solución pola súa conta e ademais hai axudas en este momento da Xunta para poder leválo adiante, non? Por lo tanto, nós o que vamos a facer é un pliego que permita eso, despois teremos que facer un tipo de ordenanza na que se verá a retribución que o concello ou particular, claro, non é o mismo recoller un can pois na rotonda da autovía que está a 100 metros que recoller un can en Portosín se hai que recollelo, polo tanto os precios variarían, non? Bueno, eso supoño que lle chegarían as explicacións, creo que lle din de todo o que preguntou. Señor Vilas, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, vistos os informes de Secretaría e a proposta da alcaldía, imos a votar a favor do inicio do expediente de licitación dos servicios de recollida, aloxamento, mantemento e xestión do centro de recollida de cans e gatos no termo municipal de Ribeira, ampliável ao territorio de concellos próximos previa suscripción de acordo. Pero queríamos sinalar aquí dous puntos. Queremos que no inicio do expediente se plantee a posibilidade de cooperar co servicio de voluntariado que os existe no noso concello e de tratar de mancomunar estes servicios con outros concellos. Tamén desexamos que siga sendo municipal o servicio e que non se externalice a unha empresa privada. Gracias. Señor Vilas, así lle respondo tamén ao señor Vázquez Covas que me esquecín de facelo. Eu creo que no pliego hai posibilidade que se presenten desde protectoras a outro tipo de asociacións, é dicir, en función das características que poñamos de quen se pode presentar e do que é esa posibilidade, non? En canto á cooperación tanto con voluntarios como tal, é unha das cuestións que se suelen primar en todos os concursos, non? Tanto do voluntariado como a posibilidade, ademais, xa yo digo, que calquera empresa que teña interés, o primeiro que pode facer é contactar co voluntariado. É máis fácil que lle coloque un can un voluntario que a propia internet ou outros medios, polo tanto, eso tamén se vai a valorar no seu momento. Gracias, señor Vila. Señora Pous. Non. Entonces pasamos directamente á votación deste punto quinto. Votos a favor do inicio do expediente. Entonces, gracias, unanimidade. Pasamos a outro punto que é o inicio dos trámites para a resolución de rescate do contrato da concesión de aparcamiento subterráneo na zona denominada Campo da Aceira e a adopción dos acordos que procedan. Vamos a ver. Como ben saben, este é un procedimento que está cheo de trampas, por decirlo así, de trampas legales. No momento que a empresa concesionaria está en liquidación, a concesión se extingue por lei. O problema que ten un concello como o noso para o rescate, que a diferencia de calquer outro procedimento no que o precio do rescate o pon o concello e, en todo caso, que non este de acordo tería que ir a un posterior contencioso, en este caso, quen pondría o precio de o rescate era o xuez do mercantil. Eso fixo que durante moito tempo pois se iniciaran as gestións oportunas co que son os administradores concursales, pois para ter o seu visto bo, para ter o visto bo tamén de algún deudor preferente de algo que xa non ten valor, porque se extingue a concesión, que a banca teña un dereito sobre esa concesión e ter un dereito sobre algo que ten valor cero, posto que non habría concesión, pero en todo caso sempre pensamos que o mellor era leválo dentro do procedimento de extinción desa sociedade, da liquidación polo mercantil.
O problema que nos surgeu é que despois de reunións nas que se lle fixo ver o valor dese infraestructura, o feito do incumplimiento contractual que están facendo, eu creo que se non fora polos traballadores xa o tiñamos que ter pechado, pero evidentemente hai que pensar na xente que aí traballa, pero hai tamén unha serie de deficiencias, de deudas co propio Concello que nos levou a facer unha oferta. Despois de reiteradas conversas e de esperar máis de mes e pico a que nos dixeran que sí ou que non, pois nos levou a iniciar o que debe ser o rescate por parte do Concello. En este momento, é unha vez que demos ese paso, a empresa nos fixo facer chegar de que a oferta que fixera o Concello lle parecía baixa e que fixéramos unha contraoferta. Eso foi o que vamos a facer. É posible que se chegue a ese acordo, pero se chegue ou non a ese acordo, sempre temos que ter este as na manga para que o Concello non perda máis tempo e se non é doado ese acordo, que de unha vez por todas, pois esta infraestructura pase a poder municipal, non? Ese é o que se pretende. Entonces, os grupos que deseen intervir poden facelo. Señor Ferrón, ten a palabra. Sí, en principio que se inicie o procedimento, non estamos en contra de que se inicie o procedimento, pero non sei se nos podría adiantar máis información no caso do que o rescate se leve adiante sobre cales son as intencións do goberno municipal en canto a que o sistema de financiamento deste rescate e se despois tamén está previsto que a xestión dese aparcamiento se leve a cabo polo Concello, ou se é unha xestión pública, ou se vai a delegar nunha concesión que seguramente redundaría en falla de capacidade de decisión ou de toma de postura do Concello en un tema tan sensible como é e políticamente importante, creemos, como son as plazas de aparcamiento. Entón, bueno, se vai iniciar agora un procedimento, tampouco agora é imprescindible ter toda esta información, pero sí que pois sería interesante de que a medida que se vaya facendo todo isto se nos fuxera ao corriente e máis a mellor de persoas que somos máis descoñecedoras desta situación por parte do goberno municipal, por parte do Concello. Máis nada. Gracias, señor Ferrón. Bueno, vou a contestar individualmente en estos puntos a cada grupo, como veño facendo, porque o meu grupo non vai intervir, e creo que é mellor, porque así calqueira das súas preguntas ou inquedanzas non me deixo ningún anoto enteiro. Vamos a ver. Como ben sabe, por moito que estira a pata, teño 9 concelleiros. Por lo tanto, para calquer tipo de gestión se vai a necesitar unha maioría. Independientemente do que se propoña, de que podamos pensar nunha gestión directa ou ben nunha gestión indirecta, o que o Concello nunca pode facer é, digamos, deixar de ter sempre a sartén polo mango. É dicir, as condicións desa concesión as pon o Concello. O concesionario ten que facer o que o Concello diga según lle exijamos no pliego. Que quero decir? Bueno, aquí se ten debatido moito, por exemplo, o sistema da piscina, cando o 100% da decisión de o que teñen que facer o monitorado, o plan, por decir, de estudios ou de horarios ou de cursos que se dé, non o marca a empresa, o marca 100% o Concello. Si, ao final, o que propoñemos é un sistema vía concesión, teña por vos seguro que as condicións de o que, en ese caso, eu intentaría chegar a un acordo con todo o mundo de o que debían ser as condicións que lle poñamos. É dicir, nós podemos poñer unha concesión que diga, oiga, un precio non superior a tal desde el primer minuto, como podemos decir, oiga, haga usted unha oferta, ahora que isto é meu, de como pode levar este servicio sabendo que a primeira hora, por exemplo, vai a ser gratuita. É dicir, ese tipo de cuestións non as decidiría nunca o concesionario, senón o Concello, non? Entonces, bueno, en función do que antes decíamos de si é
digamos, unha concesión rentable para o Concello, se propondrá, non? O sea, non é unha cuestión que me saque o sono que o leve unha empresa ou que o leve un personal laboral do Concello. O importante son as condicións que lle poñamos, porque quero decir que ao final vai non aprobar o pleno vía ordenanza ou ben vía o que é pliego de condicións. Señor Vázquez Cobra. Gracias, señor alcalde. Bueno, como a xente creo que xa sabe, estes aparcamentos se fixeron polo sistema de que a empresa constructora facía o aparcamento e se quedaba ca explotación do parking. Isto se fixo nun momento, no ano 2004, que daquelas, ainda había moita xente que pensaba que o privado que era moi bo e que o público pois era bastante malo. E aquí o que nos encontramos ahora, xa acaba de dicir vostede, señor alcalde, é un marrón, un auténtico marrón, porque levamos anos. Vostede sabe que desde que é alcalde o BNG está reclamando que hai que remunicipalizar ese aparcamento e, bueno, parece que iniciamos o expediente. Pois nós estamos encantados de que así sea, porque ademais, como vostede sabe, temos manifestado outras veces, sempre consideramos que era unha peza fundamental para poder peatonalizar parte do casco de Ribeira, non? Porque é un aparcamento céntrico, porque todo o mundo fala de hai que facer aparcamentos céntricos, gratuitos e baratos, pero que no centro non hai. Non hai. Hai ese, e hai outros parking, pero desgraciadamente tamén se fixeron este mesmo sistema, e non podemos dar. De calquer maneira, que saiba que nós, en todo o que poidamos para conseguir que ese aparcamento sea remunicipalizado, terá o noso apoio, porque así o temos manifestado e así o temos reclamado en moitas veces. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, vista a proposta da alcaldía, imos a votar a favor do inicio dos trámites de rescate do aparcamento subterráneo do Centenario, de cara a municipalizar o servizo, modificando prezos para facelo máis accesible ao cliente, con apertura ás 24 horas, e facendo un proxecto actualizado de uso, xestión de accesibilidade e evacuación da instalación polas persoas usuarias. Gracias. Gracias, señor Vilas. Xa lle digo que unha dos problemas que tiña son as deficiencias que ten de incumplimiento de determinadas medidas, que é precisamente cuestión que motiva a oferta que fixo o Concello. É dicir, xa non só é o valor que pode ter para un terceiro, xa non só é o que nos deben, senón tamén o que costaría en estes momentos actualizar un servicio como ese, porque, bueno, hoxendía xa hai o lector de matrículas, hai 1000 cousas, e aquí, bueno, ainda lle temos que estar pagándolos. Que, señora Pouso, está. Ben, señor alcalde, é coñecedor da preocupación que ten este grupo político pola necesidade de facilitar aparcamentos no centro de Ribeira. É unha demanda constante por parte de numerosos ciudadanos, sobre todo daqueles que teñen que desplazarse pois dende as distintas parroquias para vir a facer xestións como son do máis variado que afectan a vida, que tanto con médicos, como comercios, como bancos, en fin. Hai moitísimas cuestións polas que todos os habitantes das parroquias vense obligados a desplazarse a Ribeira. E Ribeira, a pesar do esforzo que se leva feito en habilitar esas zonas de aparcamento, por moito que dende o goberno municipal se insista en que están preto, bueno, pois tamén hai que ser conscientes de que non todas as persoas están nas condicións, digamos, boas físicas de saúde para poder camiñar e desplazarse, senón que necesitan ter ese acceso, digamos, máis preto. Solamente decirlle que estamos completamente a favor de solventar o problema que se está dando con esta concesión e que esperamos que este inicio de trámite non sea un brindis ao sol, que non sea esa música celestial de todos aqueles que están esperando escoitar de que van a ter unha solución a través de todas estas prazas de parking que hai no Centenario, porque o Concello se vai a facer cargo e tomar as rendas neste asunto, senón que realmente avancemos e demos pasos adiante. Sabemos que un concurso de acreedores da empresa concesionaria ocasionou moitos problemas e que está, a súa vez, xa vostede o decía, xenerando deudas co Concello. Fagamos valer os dereitos do Concello e busquemos unha solución para esta cuestión. O noso voto vai a ser a favor. Mais nada, moita gracia.
Gracias, señora Pouso. Pasamos logo a votar o punto 6 de inicio de trámite para a resolución do rescate do contrato de concesión do aparcamento subterráneo do campo da Peira. Votos a favor? Pois gracias, unanimidade. Pasamos aquí ao punto 7. Como ben saben, a Xunta pois considerou que despois das 7 grandes cidades, porque recordo que cidades como mínimo somos 8, porque Ribeira o título o ten, pero despois do que son as chamadas 7 grandes, pois considerou que Ribeira era o primeiro dos lugares onde habría a necesidade de facer un punto de encontro familiar. Lóxicamente é un servicio, unha prestación que é da Xunta de Galicia, non vai a prestar o Concello, sino que se presta como en outras cidades a través de un servicio enteramente pagado pola Xunta de Galicia. Lóxicamente o que exigen ou piden as facilidades máximas do Concello a hora de dotalos dun local. O local non foi fácil encontralo polas características que necesita de dúas entradas independientes e que podan dar lugar a poder ser a lugares que non sean de encontros, e a dúas calles mellor. Despois de visitar moitos locales, pois se encontrou un na zona de Fontán, precisamente moi cerquiña de onde vai a ir a comisaría, que tamén leva pois un punto de atención, que é unha cosa totalmente diferente, pero en todo caso que é un lugar onde as vítimas máis, digamos, seguras se poden sentir pola presencia cercana policial. E para ir adiantando trámites, posto que o traballo da notaría máis o que son diversas cuestións que tiña este local con respecto a algún tipo de inscripción que temos que solventar para que sea libre de cargas, pois motivou un retraso maior do desexado. Para evitar o que se siga acumulando, pois é o que se propón xa a cesión, tal como temos falado ca Xunta de Galicia, tal como de feito se acordou a hora de comprar este local a través dunha modificación presupuestaria, pois xa avanzar no que é a cesión ao organismo que vai a prestar o servicio, que é a Xunta de Galicia. E iso é o que se pretende, simple e llanamente ganar tempo no que xa foi, digamos, unha decisión tomada no seu momento en parte pola anterior corporación. Entonces, los grupos que queiran intervir, señor Vázquez Cobas. Perdón, señor Ferrón. Sí, ben, cando nos presentou esta información, quizás votamos en falla, ou voto en falla, que agora acaba de decir que isto se decidiu este baixo por la parte da anterior corporación, pero non se nos indica de ninguna maneira de como se chegou á conclusión de que fora este baixo, sin con isto querer cuestionar de que fosese o vaso máis adecuado, nin tampouco cuestionar se o procedimento foi un procedimento totalmente legal e transparente, pero, bueno, de alguna maneira, como somos descoñecedores de toda a situación que previa a a decisión de ceder este baixo para este punto de encontro que en principio parece unha boa digamos unha boa nova de que a Xunta de Galicia pois a conceda para o Concello de Ribeira este punto de encontro. Nosotros en principio nos imos abster. Vou escoitar as intervencións das miñas compañeros e compañeros posteriormente, por iso digo en principio, non? Pero por este motivo fundamentalmente, non? E máis nada. Bueno, vamos a ver, a Xunta de Galicia nos requireu o que son as condicións da infraestructura do baixo, que por outra parte, pois, veñen un decreto, é dicir, hai que cumplir unhas determinados requisitos, e a partir de aí as encargadas de buscar o que era un lugar axeitado foi o Departamento de Servicios Sociales. Se puxeron en contacto con todas as inmobiliarias de Ribeira, estuveron mirando locales na zona da Besada, en Rosalía de Castro, todos por algunha causa ou por outra, había locales que lle gustaban pero incumplían a accesibilidade ou incumplían o de dúas salidas
demasiado conectadas, é dicir, ao final en ningún deles viron que cumplira o que era estritamente eso. Tamén viñeron técnicos da Consellería a mirar esos locales, ao final, despois de varias visitas no que non encontraron, se ofreceu ao Concello ese local, foron a visitar, consideraron axeitado, e así foi o procedimento. Clara, simplemente. Sí, señor. Gracias, señor alcalde. Bueno, creo que podemos en parte parabenizarnos porque desde que eu estou en este Concello creo que non houbo ano que non viñera unha moción a respecto de crear o punto de encontro familiar, tanto pola exconcelleira Encarna Romero do Partido Socialista como pola excompañeira de Pleno, doña Rosa Pose, que tiña unha teima especial con este tema, o que sempre estaba, en fin, teimando en que había que pedilo, que había que solicitalo. Estou seguro que se estuvera aquí hoxe no Pleno estaría máis contento con as castañuelas. Bueno, pois unha lembranza para ela. Eu creo que é un motivo de satisfacción, porque, como digo vostede, señor alcalde, é un pouco un premio á constancia, que non hai ninguna cidades, excepto as grandes, que o teña. É un servicio moi importante aos cidadáns, porque tiñan que desplazarse a Santiago para ter estes encontros, e agora todo o Barbanza podrá facer aquí en Ribeira. Mais nada, moitas gracias. Gracias, sin que me escoiten moita xente, a parte da constancia que sí que teño que lembrar a todos os que levan tanto tempo traballado por este servicio. Tamén eu quixera facer mención a que temos unha conselleira de Ribeira que algo tamén nos debeu axudar, entonces por poñelo no seu xusto lugar, porque moitas veces nos preocupamos, pero se ao final non nos escoitan arriba non chega a bo término. Agradezco a todos os que impulsaron, ao apoio de todos os grupos sempre, e sobre todo que esta vez si nos escoitaran en Santiago. Señor Vila. Gracias, señor alcalde. Bueno, vista a proposta da alcaldía sobre a cesión do ben inmoble á Consellería de Política Social con destino a punto de encontro familiar, desde o Grupo Socialista imos a votar a favor. Este punto de encontro familiar foi solicitado por este grupo municipal en plenos anteriores ante a necesidade que presentaban as familias para o cumprimento das sentencias judiciais nesta localidade e partido judicial. Cumpre felicitalo, señor alcalde, polas xestións realizadas para conseguilo. Gracias. Gracias, señor Vila. Señor Mar... Señor alcalde, mire usted, antes de nada le voy a decir que me gusta el sitio, Por muchos motivos me gusta ese sitio, ya sabe usted por lo que lo digo. Señor Cobas, por aquel entonces la señora Romero, la señora García, la señora Pose hablaba de este tema, y por aquel tiempo también, bueno, en este momento el Grupo Popular y en el servidor de Asuntos Sociales en aquel momento también llevábamos ese tema. Han pasado 4 años, usted está nombrando el CECO aquí. Nombra más años, pero bueno, vemos que el tema sigue ahí. El Partido Barbanza Independiente es un partido muy joven, como ya sabe usted, y lleva en sus genes la protección social, la ayuda al más desfavorecido. No vamos a ser invisibles, naturalmente, a las situaciones que está viviendo nuestra sociedad. Solamente vamos a hacer hincapié en que esto sea un referente para Ribeira, pero también que sea un referente a nivel comarcal. Ya sabemos que la administración, señor alcalde, va lenta, y yo solo le pido que se agilice al máximo posible todos los trámites para que esto sea una realidad lo más rápido posible, que la gente que tiene estos problemas, las situaciones familiares, no tengan que hacer tantos kilómetros para llegar a un punto de estos. Y solamente recordar que usted es gobierno, que no tengamos que volver a otro pleno a recordarle este tema, y nosotros, como somos oposición, esa oposición fría que decía usted, pues nosotros, si eso no avanza, pues estaremos aquí para recordárselo. Nada más, y votaremos a favor, como puede ser de otra manera. Gracias. Non só é distancia, sino un tempo. En estos momentos hai
retrasos que a veces esperan a 2 anos a poder chegar a un centro destas características, que é o máis cercano e ao que nos corresponde o de Santiago de Compostela. Con respecto a si usted é o goberno ou oposición, mire, para gobernar hai que ter maioría. Eu teño a capacidade de iniciativa de goberno. Eu só podo gobernar si consigo maioría en cada un dos puntos que como goberno traiga. Por lo tanto, usted tamén pode ser goberno e pode facilitar o goberno. Si analiza o pleno de hoxe e cando analice que pase un ano, vai a ter moitísimos máis puntos de coincidencia comigo, por moito que este buscando puntos donde non coincidir, vai a ter moitísimos máis puntos donde podan apoiar ao goberno de Ribeira que votarlle en contra. Por lo tanto, a súa cuota de goberno é moi importante. Eu xa lle digo que sempre a tuven en conta como a teño a do resto dos grupos, porque en definitiva a mí me gustaría que cada proposta non fora ni miña e súa, que sumaríamos, non sei, se 9, 7, 16, senón de cantos máis grupos mellor. É dicir, ao final, Ribeira, nas nosas decisións, mellor representada estará. E xa verá, como pasado o tempo, ten moitísimos máis puntos de coincidencia que todos aqueles que quera ver de discrepancia. Xa o verá, cuestión diferente é que non quera que o goberno goberne, pero para iso, xa digo, necesitamos ganar os puntos. Hoxe, miren como todos os grupos estiveron de acordo en sacar adiante propostas moi importantes, importantísimas para Ribeira. Eso é o que espero de usted. O resto xa o temos moi aclarado, outras cuestións que non sean políticas. Por lo tanto, usted que é unha persona inteligente, supoño que sabrá actuar ca inteligencia que lle caracteriza. Non lle pido nada máis. Dito eso, pasamos a votar o que é a cesión do ben inmoble á Consellería de Política Social con destino a un punto de encontro familiar. Votos a favor? Pois moitas gracias, unanimidade. Abstencións? Unha. Entonces son 19 votos a favor e unha abstención. E pasamos xa ao que son as proposicións. A primeira é presentada por o señor Vilas sobre o proxecto de rotonda e a adecuación dunha vía de servicio na vía 7305 con entrada e recinto portuario da Guiño. Ten a palabra, señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Paso á exposición de motivos. Ante as peticións reiteradas de varios veciños sobre as dificultades e dudas de tránsito agás accidentes de tráfico na localidade pública que conduce a Lonxa e Peirao da Guiño desde a carretera provincial CP 7305, valoramos dita demanda tras a observación sobre o terreno. Unha vez analizado, podemos comprobar: primeiro, na actualidade este punto conflúe o tráfico rodado que provén da carretera provincial 7305 coa entrada ao recinto portuario de Aguiño, onde se sitúa a Lonxa, e outras actividades do sector mariñeiro. As vías de servizo actuais son viais de doble sentido de circulación, con señalización horizontal de separación de carrís que canalizan o tránsito mediante pequenas isletas. Na confluencia coa carretera 7305 e a entrada ao recinto portuario xenérase un espacio con múltiples movimentos de tráfico, pero con pouca regulación e mal sinalizado, dando equívocos e provocando incidentes varios. Segundo, neste entorno da localidade están establecidas unhas empresas de importante actividade industrial, cun elevado número de traballadores da pesca e marisqueo, e cun significativo tránsito de vehículos, tanto turismos como remolques como de camións. A implantación dunha rotonda canaliza o tránsito e transforma as interseccións en incorporacións, polo que a accidentalidade potencial do cruce disminúe dunha forma considerable. Ademais, refórzase a sinalización tanto vertical como horizontal na zona de actuación. Coa construción desta rotonda preténdese ordenar dito tráfico rodado e eliminar o risco que esta situación actual conleva. Desde o punto de vista de accesibilidade peonil, hai que incorporar novo trazado un paso de peóns na 7305 na carretera que dé continuidade ás vías de servicio existentes. Este paso de peóns cumplirá con todas as condicións básicas de accesibilidade para persoas con discapacidade en canto a pendientes máximas, anchuras, resaltes, rigurosidade de pavimento e sinalización. En virtude de todo exposto, o Grupo Municipal Socialista insta ao Pleno da Corporación Municipal de Ribeira a adopción do seguinte acordo: que se proceda a redactar por parte dos servicios técnicos municipais un proxecto de rotonda e adecuación da vía de servicio
na vía CP 7305 coa entrada ao recinto portuario de Aguiño. Segundo, estas obras suporán un importante investimento para garantir a seguridade dos veciños que se desprazan a diario por este entorno e poden enmarcarse na aposta do Goberno por mellorar a seguridade na rede local de estradas. Terceiro, que se contemple a presentación do proxecto a través de programas da Deputación da Coruña, da Consellería do Mar da Xunta de Galicia ou de Portos de Galicia, o organismo competente, de cara á súa execución. Moitas gracias. Gracias, señor Vilas. Os grupos que deseen intervir. Señor Ferrón vai intervir en este punto. Ten a palabra. Unha cuestión, quería informarme. Creo que hai presentada algunha emenda a esta proposta e isto se vai a debatir despois as emendas. Primeiro se... No, o grupo, cando interveña, defende as súas emendas e usted na súa intervención pode facer xa mención ou non, segundo desexe, as emendas. Se non fixera, en todo caso, entendo que tería explicación de voto, no que fora, pero hai dúas emendas. A primeira que se vai a votar é a do Bloque Nacionalista Galego e a segunda, si non fora aprobada xa a primeira, a que presenta o Grupo Popular, e se non é aprobada ningunha, xa directamente o que é a proposición do señor Vilas. Sí, en principio, amosar o noso acordo e co bo traballo realizado a presentación desta emenda polo compañeiro José Manuel Vilas. Sí que facer unha reflexión con respecto a que supoñemos que ao longo dos distintos plenos se presentarán moitas propostas ou proposicións de actuación puntual en temas concretos, non? E que quizáis, en este caso, por exemplo, na rotonda de Aguiño, que a noso entender indudablemente pode ser necesaria, sí que sería igual conveniente en este e noutros temas ter un estudo amplo a nivel de todo o Concello de actuacións prioritarias, non? Porque a hora de estudiar, por exemplo, non sei, unha negociación con Portos ou que se acorde ao respecto desto, sería bo, igual, sin ir en detrimento, menoscabo de defender esta proposta, de que houvese un plan xeral de actuación de cara a establecer unhas prioridades de actuación e tamén por parte deste pleno e por parte do goberno municipal seguir unhas prioridades de actuación conforme o que se estime según criterios técnicos e non demandas puntuais só, sino tamén con criterios técnicos onde parece que están as necesidades de actuacións prioritarias en temas semellantes a isto ou en outros temas, non? E nada, escoitando atentamente as aportacións que vayan facer os outros grupos, pois aquí remata a miña intervención. Vázquez Cobas. Señor Vilas, estou de acordo con todo o que di vostede na exposición de motivos e estou totalmente en desacordo co que nos propón que aprobemos. Mire, di vostede que se proceda a redactar por parte dos servicios técnicos municipais un proxecto. Por que os servicios técnicos municipais se iso é de Portos? Di vostede, estas obras suporán un importante investimento. E que espera vostede, que o pague o Concello, se é en zona portuaria? Que se contemple a presentación dun proxecto a través de programas da Diputación, da Consellería, de Portos. Aquí nos mete vostede a nós con 4 ou con 3 organismos máis, e eu creo que isto non o debemos de facer así. Por eso lle fixemos desde o Bloque Nacionalista Galego unha emenda que di textualmente que o Concello de Ribeira instará a Portos de Galicia, que é a administración titular da estrada, a realizar un proxecto de rotonda e adecuación da vía de servicio CPA entrada no recinto portuario de Aguiño. Porque claro, se facemos o noso proxecto, se poñemos nos parte dos cartos, se ponemos todo, oiga, é que Portos que nos ceda os terreos entonces a nós. Me entende? Porque ainda por riba de que temos os portos que están con un mantenimento moi deficiente, tanto en iluminación, nas barandillas, como nos servicios, tanto da igual que sea Corrubedo, que Castiñeiras, que Ameixeira, ainda por encima imos de nós a facer as obras deles. Non o vexo lóxico, e por eso lle presentamos esta emenda, que é unha emenda de sustitución
aos puntos seus, o 1, o 2 e o 3. É verdade que hai outra emenda, que é do Partido Popular, pero que tampouco está de acordo, porque instala a Portos a asinatura dun convenio co Concello de Ribeira para a realización dun proxecto da rotonda. Non, é que teno que facer Portos. Non o temos que facer nós, que vamos a facer nos o proxecto de redacción. Señor alcalde, non estou de acordo con isto. Moitas gracias. Gracias. Señor Marín. Señor alcalde, señor Vilas, bueno, una moción de Aguiño. Antes de nada, veo su enmienda, veo la enmienda que firma el señor Reyes Lampón. Una pregunta que yo soy un poco lego en la materia. Y usted que está en temas de urbanismo, en carreteras y todo esto, que entiende más que yo, seguramente, me entra una duda ya para empezar, antes de hablar. Usted habla de la CP 7305, corríjame ustedes, y señor alcalde, no es DP 7305. Ahora las CPs no son DPs. Puede ser. Y el señor Víctor Reyes también pone. O sea, es que yo la de la CP al principio se me iba. Pero bueno, posiblemente a lo mejor tiene usted razón. Carretera provincial o de Diputación Provincial 7305. Yo en Google Maps, buscando tal, siempre me aparecen DPs. Bueno, eso. No vamos a discutir. Vamos al tema. Cuando yo leía su moción, y como le digo, al empezar sobre el tema de Aguiño, la miraba con cierto cariño, como con todas las mociones, pero bueno, esta pues te pilla más cerca. Y me preguntaba y me venía la incógnita a la cabeza de que ahora que en estos últimos meses, el último año, que se habla tanto del PP1, del PP2, ahora también se habla del PSOE 1, del PSOE 2, del bloque 1, del bloque 2. Me entra la incógnita y me entra la pregunta, cuando leo y releo esa moción, si esa, bueno, hablando del PP1 y PP2, el tema queda zanjado porque el señor Diego Calvo en la jornada de reflexión ya dijo que solo hay un PP, por lo tanto la incógnita queda despejada. Pero cuando leo su moción, veo que me recuerda a tiempos con el señor alcalde, pasiño a pasiño, que esa moción ese tema, yo creo que no sé si en aquel momento tomábamos un café o un chocolate, pero yo me acuerdo que este tema se había hablado en su tiempo, a mí me parecía muy interesante, y por eso yo, cuando veía esta moción, no sabía si ya venía del señor alcalde, el alcalde se la había pasado a usted, o viceversa, y no tenía muy claro yo por dónde venía. Mire usted, lo que se ha hecho en el puerto de Aguiño, para mí y para cualquier conductor, es un auténtico jeroglífico. Hay que quedar claro. Es muy necesario, claro que le voy a decir, esa rotonda, pero yo no soy técnico en la materia y creo que esa rotonda sí que habría que mirarla, lógicamente, con las medidas oportunas con los técnicos de urbanismo, bien sea de puertos, bien sea de municipales, porque en esa rotonda usted tiene que tener claro que hay camiones que pasan mucho más más allá de la lonja, hay planeadoras que tienen que tener hacer el giro suficiente para pasar esa rotonda, pero yo le diría, señor Vilas, y aprovechando su moción, yo añadiría más. Bueno, yo, hablando ya de esta moción y de puertos, tal, saludo ya desde aquí a la nueva presidenta de Puertos, la Susana Lenguas, y ya desde nuestro humilde partido ya le invito a la señora presidenta de Puertos que visite el puerto de Aguiño, pero que también visite el puerto de Currubedo, visite a Meisida, como están las Barandillas, Palmeira, Castiñeiras, todos los puertos. Pero bueno, visitando el puerto de Aguiño, ve cómo está el puerto de Aguiño. Y ahí hay, aunque diga usted lo de la rotonda, veo que hay más urgencia, sabe usted, que la rotonda. Pero bueno, no sé si ahí en ese cambio de impresiones entre el alcalde y usted a lo mejor no se tocó. Pero la lonja en sí tiene el tejado, tiene unas hojas de tejado que llevan hilo témpore rotas, con goteras en nuestra lonja de Aguiño. Y ahora que, y aprovechando que estamos cerca, el 4 de agosto, que Aguiño se va a convertir en la capital gallega del percebe, pues es importante, y estará usted tomando ahí percebes, verá que urge mucho más casi que la rotonda arreglar ese tejado de esa lonja también, aprovechando ahí esa moción, para que
el día de... no va a dar tiempo, pero bueno, cuando seamos el 4, el día del Percebe, el día de la capital del Percebe, a Guiño, tengamos una lonja para presumir de lonja. También le diría a usted que yo también añadiría en esa moción el parking, cómo está, y yo creo que también el alcalde me dará la razón en esto, cómo está el parking, la zona de aparcamiento organizada en el puerto de Aguiño. Allí hay que delimitar las zonas de aparcamiento, dónde se puede aparcar. El otro día estaba por allí yo, no se sabe, ya hay coches que aparcan casi en el acceso a las rampas, en la zona de la rampa del carro, hay coches aparcados de cualquier sitio, allí no, hay que delimitar el aparcamiento, y creo que eso es mucho más importante a veces que la rotonda, sin desmerecer la rotonda, pero bueno, no sé lo que han hablado ustedes. Recuerdo, y corríjanme ustedes, que yo creo que también había un convenio en su día firmado o algo con Puerto, que desde los jardines hasta Leroski había un convenio que lo llevaba el ayuntamiento con el alumbrado y jardines, algo había de aquella, no sé si... Y desde luego, parece ser incluso que se iba a colocar luz LED por parte del ayuntamiento en la calle que va por delante de Eroski, Vicanso y todo por ahí. Los LEDs estaban para colocar, va y a saber cuándo se coloca. Y después, que yo creo que también se había hablado en su tiempo, yo consideraría también, señor Vilas, para otra moción que también se puede colocar ahí, esa vía de acceso por donde va el autobús, por delante del Vicanso, por delante del Eroski, esa vía, que yo creo que también se había hablado en su tiempo, habría que estudiar, porque es un peligro, porque sale uno de cualquier bar de allí y te pasa el bus pegado, y si es en invierno te salpica el agua el bus o los coches. Habría que aumentar esa acera, aumentar la zona jardinada, considero yo, o consideramos este equipo, y dejar como única vía de acceso la principal al puerto de Aguiño, mejorándola, como decía tanto el señor Cobas como usted, mejorando ese acceso, pero yo creo que ese acceso paralelo, yo creo que puede dar bastantes problemas, y me corrija, señor alcalde, si estamos en lo equivocado, pero no viene bien ese acceso, y creo que habría que corregirlo. En fin, señor Vilas, no tengo inconveniente, lógicamente, en apoyar su moción. Usted dirá lo que vea con las enmiendas que le han puesto los demás grupos, y que nada, que espero que esta rotonda sea factible, porque mire ustedes, ya lleva, desde que se ha hablado de esta rotonda, no sé si ahora usted cogió este lance, pero desde que se habló de esta rotonda ya van 7 años allá, y hagamos que Portos de Galicia nos escuche, la nueva presidenta nos escuche, y Aguiño, el puerto de Aguiño, luzca con todo su esplendor un acceso, unas entradas y unas salidas como Dios manda, porque desde luego es un auténtico jeroglífico. Nada más, muchas gracias. Gracias, señor Mariño. Señor Rey Isla. Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos os presentes. Vale, pois este grupo coincide que a maioría dos outros grupos, que as outras exposicións. Recordarlle que para nós, para este grupo, as prioridades son as melloras do Porto de Aguiño, entre eles as ramblas, escaleiras, luces, pantalán, que incluso había pedidos, pero tamén coincidimos na seguridade vial, e o señor Vicente Mariño adentouse un poquinho nas cousas falando de sacar para fora o autobús por esa línea interna. Nós xa temos un proxecto, este grupo ten proxecto, ten ideas e ten boa vontade, por iso temos presentado e feito xa un proxecto, despois xa o enseñaremos con tempo. E como o señor Mariño tamén fai alarde de memoria de cando tomaba cafés e tal, eu tamén recordo algunha anécdota, sobre todo cando comía os trozos máis grandes de polo e máis de jabalí, e sin esquecer a nécora máis grande do outro día que estaba no plato de enfrente. É un sistema de broma nada máis, señor Mariño. Solamente para alardear un poquinho todos de memoria. Bueno, nos vamos a presentar esta emenda, espero que sea aceptada, é un poquinho máis completa que as demais compañeiros, e di textualmente: instar a Portos de Galicia a sinatura dun convenio co Concello de Ribeira para a realización do proxecto da rotonda para o Porto de Aguiño e posterior execución do mismo. Eu creo que é un poquinho máis ampla que os demais compañeiros e penso bastante completa. Gracias. Gracias, señor Vilas. Ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno,
se agradece as aportacións expostas na emenda tanto do BNG, donde considero que había si é da Diputación, porque vai desde Ribeira ao Porto de Aguiño, e o Porto se entende que é o final de Aguiño, entonces é unha carretera provincial, e tamén entendemos que toca parte en Portos de Galicia, de aí a exposición de que se poda recurrir a Portos de Galicia, a Xunta e máis a Diputación. Sobre a petición do señor Mariño, pois o que comentou agora, quero señalarlle que esta é unha petición dos mariñeiros e de entidades veciñais que hai en Aguiño. A circulación efectivamente é un caos en esa zona, pero bueno, foi a Xunta de Galicia quen fixo o diseño ou fixo esa regulación xunto con Portos de Galicia, está claro. Non houbo cambios de impresións aludidas, ou como usted alude, senón que foi, como ben lle dicen, de entidades veciñais de Aguiño. É verdad que hai urxencias na Lonxa, que compete a Xunta de Galicia, pero sería para tratar en outro pleno, así como o tema do ordenamento do aparcamento no recinto portuario de Aguiño. Presente usted, presentémolo nós ou presente outro. Sobre a regulación de tráfico, evidentemente, pois tamén habría que miralo e habría que correxir, coincido perfectamente, a rúa do Porto para as aceras e máis tamén para a pavimentación ou asfaltado da calzada. Eu casi me manteño na miña proposición. Moitas gracias. Bueno, vamos a ver, por aclarar unha serie de cuestións. A presidenta de Portos, evidentemente, foi felicitada o primer día e invitada a que viñera ao Porto de baixura e competencia da Xunta máis importante dos que ten. Ademais, é consciente das carencias que este Porto ten. Non lle quepa a menor duda de que seguramente esas carencias de Ribeira teñan influído en algunha decisión que hubo que tomar no ente público Portos de Galicia para que Ribeira sea tida en conta, tal como Ribeira ten en conta a Portos e a necesidade de un bo entendimiento. É verdade, aí hai un convenio firmado cando fixeron a obra. Ese convenio nos obriga ao que é o Concello ao mantenimiento do mesmo, pero é o mantenimiento. Dentro dese labor de mantenimiento foi o que levou a licitar, a xudicar, é pendiente de realización, polo tanto non se preocupe que, como lle deseo larga vida, a de velo antes de que chegue o inverno, ese alumbrado en LED, que ademais polo menos vai a estar encendido sempre, porque xa ve que agora, dependendo de Portos, pois falla máis do debido. Tamén é verdad que en estes momentos hai un anteproxecto feito polo Concello desde fai moitos anos, e que en ese anteproxecto se contén o que di o señor Mariño, é dicir, desde que é a cofradía hasta o que sería o Barlaño, pois aí sería un área de esparcimento e o tráfico tería que ir por riba e baixar, excepto o bus. O bus tería a súa entrada independiente, esa rotonda, na cual xa está estudiado os ángulos de giro e perfectamente serviría. Agora, calqueira pode decir agora, si tanto tempo leva iso feito, porque non se fixo ou porque está sin facer. Dúas cousas. Primeiro, o que decía o señor Mariño, se eu teño que pedir algo para Aguiño, non está dentro das prioridades en este momento do que é o Porto de Aguiño. Hai carencias importantes na lonxa, no que é o atraque ou servicio que se lle dá aos mariscadores, no que poden ser outra serie de cuestións que para min son máis importantes. Si é verdad que os portos e a seguridade e o tráfico influye non só ao que se sirve do Porto, senón ao que vai a calquera outra parte de Aguiño, a Covasa, o que sigue para a Antigua de Marsa, etc. etc. Por lo tanto, podía ser unha obra de interés do Concello. Vostedes saben que o Concello de Ribeira ten feito moitas obras que corresponderían a portos.
estamos dispostos a seguir facendo obras en beneficio aos veciños, en este caso influiría aos que sirven do porto e aos que non se sirva. É dicir, os veciños de Aguiño terían un área maior de esparcimiento e o que teña que ir por esa zona tería unha maior seguridade, tanto de entrada e salida, que a veces non sabes por onde hai que entrar en aquel porto, é que a mí non me importaría que esa obra acabara facendo o Concello. Ora ben, xa está ben. Xa está ben. É dicir, se o Concello fixo o que fixo con Portos, é para que Portos se dedicara á súa principal encomenda, que é a seguridade e o servicio aos mariñeiros. E, polo tanto, se non se fixo e se non se están facendo outras moitas cousas que o Concello podería facer porque é de beneficio para toda a ciudadanía, é porque creo que o primeiro que ten que facer Portos é servir aos mariñeiros de Ribeira. E no momento que teñan o pantalán que teñen que ter, que teñan o acceso que teñen que ter á lonxa, que teñen que estar, pois non nos importará un pequeno pavimentado onde estamos beneficiando a moitos veciños e non só os que se sirven do pé. Pero ten que haber unha colaboración, un ida e volta nas medidas que hasta ahora non se habían dado e que eu espero que a señora nova presidenta si se den. E entonces, para min non será o máximo ou un impedimento ter que gastar 60.000 euros nunha obra que é o presupuesto máis ou menos no que podía estar valorado de facela ali. Pero, lóxicamente, se facerá cando Portos cumpla co primeiro. Ahora, por eso nós facemos unha emenda en ese sentido, firmar o convenio con Portos. Eu estaría disposto incluso, volvo a repetir, a que esa sería unha obra que propuxéramos e que fixera o Concello. Ora, antes, van facer esta. E cando estes, entonces non me importa facela. Mentras tanto, eu creo que a miña obriga, como alcalde, é negociar con Portos outras prioridades, como decía o señor Mariño, sempre tendo en conta que para nós esta obra é prioritaria, tamén é importante. Pero hai outras que son as que sirven directamente aos mariñeiros que me parece máis importante. Por que presentamos a nosa emenda? Primeiro, no convenio se dá a posibilidade de ese acordo que decimos con Portos, tanto de que a financien eles como de que financiemos nós. O proxecto non facemos referencia a facelo porque o proxecto está feito, é cambiar de anteproxecto a proxecto, e sobre todo porque o dominio portuario empeza por un lado no que é o Carreiro, é dicir, por Castelao, e polo outro chega á Casa do Mar. A partir de aí é dominio portuario, é dicir, a competencia da carretera provincial acaba precisamente no que é o... Sí, por detrás, pero por detrás non vai a ter a actuación, polo tanto que a Diputación Provincial non ten ningún tipo de competencia sobre eso. Por eso nós quixemos obviar, por unha parte, a solicitude que fai ou non fago o proxecto. Ese proxecto, como está feito, é unha cuestión de pasalo de anteproxecto a proxecto, sempre e cando, a través dese convenio, pois Portos faga as actuacións que nestes momentos me parecen prioritaria para Aguiño, e nós ainda temos tantos problemas en Aguiño que se eles fan eso, pois non habería problema incluso que o goberno municipal presentara aquí a proposta de facer esa obra, non? Pero por eso presentamos a emenda e por eso non podemos apoiar o do bloque, porque entendemos que o proxecto xa está feito e porque entendemos que non ten nada que ver a Diputación, non polo espírito que é o mismo, por eso yo digo. Entonces non sei se a cambia, se a sacamos a votación, esa é, vamos, a decisión do noso grupo, non por estar en contra do que vostede di, sino por esos dous erros que entendemos que ven na redacción da misma. Señor Vilas, quería falar. Bueno, pois gracias por a aclaración, señor alcalde. Entonces vámonos a acoller a emenda do Partido Popular. Non sin antes facer unha consideración que sería a que a carretera provincial, eu teño entendido que chegaba hasta o Bar Agudo desde antaño. Gracias. Hoxe mesmo podolle decir que precisamente para ver ese problema mandamos baixar o que é no plan xeral o que é as competencias de cada digamos, departamento, concretamente no que pide usted enteramente Portos. Por iso
por eso nos decidimos a facer esa emenda, porque de feito fixémola xa mañán ou a última hora, porque a do bloque facía referencia á Diputación Provincial. Non foi por outra razón, porque creo que estamos todos máis ou menos na mesma onda. Entonces, se lle parece, tal como me manda o reglamento, pasamos a votar o que é a emenda do bloque nacionalista galego, que é o Concello de Ribeira instará a Portos de Galiza e a Administración titular da Estrada a realizar un proxecto de rotonda e a adecuación da vía de servicio CP 7305 coa entrada ao recinto portuario de Aguiño. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Abstencións? Bueno, pasamos logo a votar a segunda das enmendas. En este caso é a do Partido Popular, que di instar a Portos de Galicia a asinatura dun convenio co Concello de Ribeira para a realización dun proxecto de rotonda para o Porto de Aguiño e posterior execución do mesmo. Eu deixo claro, a parte de que aquí pon o que pon, que a prioridade de Aguiño para este alcalde, este grupo de goberno, está de esa futura rotonda para dentro. É que si non nos arranxan os problemas que tanto tempo levan demandando o que son os mariñeiros dali, a rotonda seguramente terá que esperar a mellor destino. Digo claramente porque as palabras a veces poden levar a confusión e quero falar claramente. Creo que a rotonda será algo que sin duda vamos a ver en esta legislatura, pero quería... El mantenimiento. É dicir, nós o que temos é mantenimiento. Os deportos, hasta para eso, son moi listos. Nós lle facemos a obra, despois lle temos que manter. En outros casos, esta fixeron a eles, pero en outros casos, despois queren que a manteñamos nós. Eu, de todas formas, señor Vilas, vou a manter completamente informado de todo o que con Portos teña que ver con Aguiño. Se non la fan, ben vida, pero creo que, bueno, que arranxen estes momentos o que é o pantalán necesario e que arranxen os desperfectos da lonxa. Eu creo que, inda que teña que esperar a rotonda un ano, ben vida sería. Sí, é que eu vexo a moi necesario. Hoxe en día aquelo un está entrando, non sabe se está salindo. Ten un tipo de, non sei, o ingeniero que fixo eso, aquel día debía ter a cabeza ao revés, porque dá a impresión que o giro é o contrario. Pero bueno, eu non quería engañar ao pleno a hora de que entenda o que realmente a negociación que vou a intentar facer con Portos. Se lle parece, entonces pasamos a votar esa enmenda. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Abstencións? Pois entonces queda aprobada tal como sei, e informarei de todas as cuestións que se vayan facendo en este punto, e pasamos ao punto 9, que é unha... Señor alcalde, podo pedir explicación de voto? Gracias. Bueno, quero dicir que nós estamos a favor de que se faga esa rotonda. O que pasa que o que queremos é que a pague, que non ten que pagar, que na nosa opinión é Portos. Por eso nos estivemos. Nada máis, gracias. Eu se a queren facer tampouco lle vou a decir que non é, non se preocupe. Pero bueno, dito eso, o punto 9 é unha proposición do BNG presentada polo señor Pérez Barral relativo a un plan de mantenimiento e seguridade de parques infantis e zonas. Moitas grazas. Como ben digo na exposición de motivos, Ribeira e as súas parroquias contan cun bon número de parques infantís e áreas de lecer que presentan un estado de conservación moi dispar. Desde o BNG somos conscientes de que a veciñanza é moi crítica coa situación na que se atopan algúns destes elementos debido a que por mor do desleixo do goberno local o seu estado de conservación é moi mellorável. A situación descrita non é nova, senón que se ven producindo ao longo dos anos sen que se adaptasen as medidas oportunas para corrixir as deficiencias que se poden atopar en elementos de xogos infantís, tales como elementos rotos, limo acumulado polo paso do tempo, suciedade, ferruxe, valos de madeira sen pintar e sen barnizar, zonas de xogos sen acolchar e un longo etcétera. Tamén nas áreas verdes hai unha falta de planificación na roza da vexetación, pois non é inusual atopar abundante vexetación que debería estar rozada para que a veciñanza poida disfrutar en condicións das áreas de lecer.
O Concello de Ribeira é consciente destas eivas, pois non é a primeira vez que dende o bloque traemos ao pleno as deficiencias en zonas infantís, áreas de lecer, etc., senón que tamén se teñen feito por parte de veciños e veciñas a título individual e mesmo de clubs deportivos ou asociacións veciñais como a Asociación de Veciños de Carreira, a Asociación Social e Cultural Bando do Río ou a Asociación de Veciños de Oleiros, entre outros colectivos. Cando o BNG se presentou ás eleccións, comprometémonos coa veciñanza de Ribeira e das súas parroquias a desenvolver un plan de conservación de parques e xardíns, así como instalacións deportivas do municipio. Entendemos que a veciñanza nos enviou a oposición, pero queremos seguir sendo fiéis ao mandato e aos compromisos que adquirimos diante da veciñanza nas eleccións. Consideramos que este mantemento periódico debería realizarse pola Brigada de Obras e de Servizos, que debería ocuparse de manter en bo estado o mobiliario urbano, papeleiras, bancos, mesas, barandas, etc., como a seguranza de crianzas e a veciñanza dos elementos de xogos. Alén do anterior, propoñemos que nos parques haxa indicacións de uso e variedade de xogos para diferentes idades, así como zonas específicas por idades e actividades. Tamén, outra das propostas que o BNG presentou na campaña electoral é que se puidesen habilitar xogos inclusivos nos parques infantís, posto que tamén hai crianzas que presentan, pois, deficiencias de mobilidade ou problemas de tipo motor que implican que teñen que ter uns xogos adaptados, non? Tamén, na propia campaña, prometemos e quixemos facer moito fincapé en que Galiza é un territorio, un país no que chove e, polo tanto, consideramos que Ribeira tamén debería camiñar cara a ter un parque cuberto, non? En base a todos esta exposición de motivos en nome do bloque, solicito a adopción dos seguintes acordos. O Concello de Ribeira elaborará un plan de mantemento periódico de parques infantís e áreas verdes de lecer nun prazo inferior a 3 meses, que se lle será presentado aos grupos municipais da Corporación Municipal. Dito plan deberá conter un calendario de accións de mantemento anual e proposta detallada de como se levará adiante. O Concello de Ribeira desenvolverá un plan de modernización de parques infantís segundo as necesidades de cada un, adaptándoos con xogos para nenos e nenas con diversidade funcional. E, por último, que o Concello de Ribeira se comprometa a velar porque todos os parques infantís sexan seguros, garantindo a instalación de medidas de protección, especialmente naqueles parques que están próximos á estrada. Quero lembrar neste último punto que temos moitísimos parques que están á beira das estradas, non? E que, polo tanto, os pais e nais, avós e titores, pois teñen unha inquedanza por si algunha desas crianzas pode escapar cara á estrada e, polo tanto, consideramos que se deben reforzar todos os elementos que supoñan unha división clara e formal entre os vehículos e a zona de xogo. Mais nada, moitas grazas. Gracias. Grupos que deseen intervir. Señor Ferrón. Sí, amosar a nosa conformidade ca proposta que presenta o BNG e que penso que foi suficientemente explicada e defendida. Simplemente non sei se na dinámica do funcionamento do pleno hai lugar a poder chegar a un acordo de introducción ou sería motivo de presentar unha proposición por parte nosa ou por parte do outro grupo, que ao falar dos parques infantís tamén se nos lembra moito, por asociación cos parques infantís, os parques biosaudables, non? Que quizáis tamén necesitarían un plan de mantenimiento, pero non sei se necesariamente isto podería ou sería mellor obxecto de outro tipo de proposición, pero que, bueno, de alguna maneira, cando estivemos mirando esta proposición, que en grandes liñas nos parece unha gran proposición, unha proposición interesante, que, bueno, nos viña a asociación co tema de ter igual cuidado, semellante cuidado e defensa dos parques biosaudables. Moitas gracias. O único que o que son as emendas en boche en pleno teñen que ser aceptadas polo grupo que presenta a proposición. É dicir, usted fai a proposta de que se engadan o que son os biosaludables e os propoñentes non teñen inconvinte, pois se incorporarían como un punto ou ben como añadido a un dos puntos que hai. Señor Vilas, ten... Gracias, señor alcalde. Bueno, desde o Grupo Socialista imos a votar a favor desta proposición do BNG relativo ao plan de mantemento e seguridade dos parques infantís e zonas verdes. Quero aquí comentar que esta proposición xa presentáramos nos na anterior legislatura
é que a verdade non se pode consentir que haxa tanta falta de mantemento dos parques infantís dentro do Concello de Ribeira. Tamén nos gustaría que departamento do Concello se encargaría de arreglar estes parques infantís. Gracias. Gracias, señor Vila. Señora Elorduy. Gracias, señor alcalde. Buenas noches. Reconociendo que yo también fui responsable en su momento de los parques infantiles, yo voy a hablar de los parques infantiles, pero me estoy refiriendo a los biosaludables, a las zonas verdes, pero fue la primera palabra que me salió. Y dándonos cuenta todos de su situación, siempre deseamos un mantenimiento eficaz. En aquella época no era fácil, por la falta de personal, el elevado número de ellos. Yo no sé si sabrán que solamente parques infantiles en el Concello de Ribeira hay 57. Las dificultades que en aquel momento la ley ponía para contratar personal, pues nos era imposible tener un mantenimiento adecuado de parques infantiles. Imagínense los biosaludables, zonas verdes y demás. Ahora las cosas mejoraron, cambiaron, hay más obreros y la ley nos permite contratar más gente. Yo estoy segura de que con el poder de convicción que el señor alcalde tiene, su influencia en otras administraciones, será capaz de conseguir subvenciones, el apoyo de sus servicios económicos y, desde luego, el apoyo de todos nosotros, será capaz de conseguir que todo esto, todo lo que el mundo demanda, el mantenimiento, la modernización y la seguridad de todo esto. Muchas gracias. Gracias, señora Elorduy. Señora Sánchez. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois decir en primeiro lugar, señor Vilas, que quen vai a levar o mantemento dos parques infantís, como non podía ser de outro xeito, pois é a Brigada de Obras. Non van a ser outros servicios técnicos. A Brigada de Obras pois xa está en constante movilización con respecto ao mantemento pois tanto do mobiliario urbano como a de conservación de parques infantís, como decía a señora Elorduy, con isto me refiro pois tamén aos biosaludables, ás zonas verdes, etc. Como ben digo, pois isto é unha constante polo uso, gracias a Dios, e moitas veces tamén pois polo mal uso de ditas instalacións. Repito, como decía a señora Elorduy, que hai no noso municipio 57 parques. E a Brigada de Obras é a que ampliouse ben pouco. Quero recordar que dende que ela non está debe haber 2 persoas máis. E como ben saben, a lei de orzamentos penso que sigue sendo a mesma. Non se pode contratar, non se pode ampliar a plantilla. Os carpinteiros son 2. Eu, a verdad, como xa lle dixen ao voceiro dun dos grupos nunha ocasión, o personal deste concello non é como os panes e como os peces, non se multiplica. Son 2. Teñen tamén as súas vacacións. En esta época estival é unha época na que se utilizan moitísimos parques, na que tamén coincide coas obras e arranxos dos colexios e, polo tanto, trabállase arreo. O noso grupo, pois sí, vai apoiar esta moción, pero tamén esperamos que cando se traia aquí unha proposta de externalización de parte do servicio, sexamos igual de apoiados. E de verdade, apoiaremos esta moción. Dígolles que xa estamos traballando nun plan de reorganización de parques, tanto, digamos, por ubicación como por afluencia, xa que sabemos que hai parques que teñen moita afluencia, outros media e outros totalmente nula. E, bueno, ademais voulles adiantar, pois, as líneas principais que temos esbozadas para a parroquia de Santa Uxía, que foi a primeira na que comezamos a traballar. Pola nosa parte, o que pretendemos é potenciar tanto a zona norte como a zona sur. Na zona norte, pois temos o Parque de Lajareu por Barlovento, o da Rúa Bionta, ese que dá o paseo marítimo, e temos o da lado da zona do paseo onde está o Chiringuito. Pensamos que o máis apropiado é centralizar todo, pois no do paseo, que é o que máis afluencia ten, e deixaremos os outros 2 en zonas verdes. Penso que é máis que suficiente. Na zona centro, pois aquí abogamos pola remodelación do Parque García Ballón, e mantemos o do Centenario e a Besadas, que teñen unha afluencia masiva polas tardes, sobre todo. E o do Jalei pasaría a ser zona verde, porque penso que ten moi pouquiños nenos esa zona. Non nos podemos olvidar do Parque do Malecón, que foi unha demanda dun grupo da anterior legislatura, que ademais ten xogos diferentes, xogos tradicionais, e que está sendo un verdadeiro éxito. E na zona sur, pois que sentido ten ter 3 parques seguidos como son o de Fontán, o da Avenida das Airós e o do Touro, e que os 3 estén totalmente deslavazados, porque é así.
Nesa zona imos potenciar pois tanto Pedra Pateira como a parque principal e tamén intentaremos reforzar pois o da Lado Touro. De verdade, a seguridade, como non podería ser de outro xeito, señor Barral, xa por tema de normativa, a cumplen os parques a rajatabla. Eu aquí, no punto primeiro, me parece que me gustaría facer unha engádega que sería, ao final, como se levará adiante, buscando as solucións máis acaídas dentro das posibilidades legais. Porque, bueno, penso que a ampliación, como decíamos antes, da brigada é complicado polo tema da lei de orzamentos, entón creo que habría que buscar pois algunha alternativa. E nada, pouco máis. Espero que vostedes, como oposición, construtiva uns, outros fría, pois estean tamén á altura das medidas que imos levar a cabo cando veñan a este pleno pois a proposta completa. E de verdad, insisto en eso, en que tamén nos apoyen a nós cando traíamos a proposta e que non só sean brindis aos solos que se lle piden ao equipo de goberno. Moitas gracias, señor alcalde. Antes de que o señor Pérez Barral remate, simplemente recordar que hai dúas emendas en boche, que sería incluir os biosaludables e a que fai a proposta o Grupo Popular de buscar a solución máis acaída dentro das posibilidades legais. Por que esta emenda de engádega? Bueno, a señora Elorduí dixo que as cousas van mellor, irán mellor en algún aspecto, pero non no que é a lei de presupostos e as posibilidades que ten o Concello de contratar. O Concello non pode contratar personal fijo, si pode, por unha cuestión de un obxectivo concreto, pois desbrozar, non sei que, pois contratar un personal de xeito temporal, o cual non iba a solucionar un problema que non é temporal. Entonces, nós en estes momentos no que estamos traballando, que nos parece a mellor solución para o Concello, é que a Brigada Municipal teña a carga de traballo que pode ter, e esa carga de traballo dá para X puntos. Estamos pensando que a Brigada Municipal podía levar o que é o mantenimiento de todos os parques, ben das parroquias ou ben do Concello, e sacar a contratación ou ben que poñan un personal a disposición do Concello para arranxar o que son o resto de parques, ou ben facer un concurso no que se especifican os parques que teñen que arranxar, cantas veces teñen que pasar a revisalos, que é o que lle obliga, etc. É dicir, unha de dúas, ou dividimos ese traballo con outra, digamos, proposta ben de personal ou ben directamente de un concurso de mantenimiento de determinados lugares, ou xa lle digo que vamos a ser incapaces de telos ao 100% coidados. Por eso, a proposta que vamos a facer, se queremos que de xeito permanente estén coidados os parques, e sabendo que non podemos contratar xente de xeito permanente, sino tan solo temporal, e sacando polas fórmulas que nos dá a lei. E ademais a mí me gustaría que pudera ser, cando menos nas zonas verdes, así o sacaríamos unha empresa de economía social. Si están capacitados tamén as empresas de economía social para levar o que é traballos de carpintería e todo eso, que non sei se as que por aquí andan teñen ese servicio, a mí me gustaría sacalo a concurso de empresas de economía social que, en definitiva, pois integran a xente no mundo laboral, non? Entonces ten vostede a palabra para rematar sobre as suxerencias que lle fixeron os dous grupos emendados. Ben, antes de nada, moitas grazas polas achegas efectuadas polos diversos grupos. Vou engadir as dúas emendas que se fixeron en voz, tanto dos parques biosaudáveis, onde se incorporaría despois de parques infantís, parques biosaudáveis e zonas e áreas verdes de lecer. E tampouco teño problema en incorporar a emenda feita en voz polo Partido Popular. Non se ven dicindo antes que nós non estamos comprometendo tampouco o noso apoio a futuras externalizacións ou prestación do servizo por parte de empresas de fora do Concello. Hoxe, aquí, fixéronse varios alegatos
polo menos por parte de 3 grupos, Bloque Nacionalista Galego, Partido Socialista e Suma Ribeira, na que se pedía que aqueles servizos que poidan ser prestados por parte da administración pública, pois que así fose, non? Entón, vexo un pouco incongruente que o goberno agora pretenda que para cuidar os parques recorrer a súa externalización no seu mantemento. Quero lembrar tamén, porque este partido foi moi crítico, como o equipo de goberno durante varias semanas tamén se dedicou a facer letreiros para rotondas, onde ocupou a parte da Brigada de Obras, Ferreiro e demais, na súa construción. Por lo tanto, ese tempo que está detraendo de cuestións que non son prioritarias, podería engadilo aos parques, non? E tamén outra cuestión, non se trata tanto, ao mellor, de buscar unha solución no exterior do persoal do Concello, senón que tamén se pode reorientar a actividade da Brigada de Obras, pódese buscar material que sexa moito máis resistente, como, por exemplo, hai concellos que xa están empregando outro tipo de materiais na construción de parques, paseos marítimos, por exemplo, e mantemento, non? Que poden ser moito máis duradeiros e que fan que o seu mantemento sexa moito menor. E tamén quero lembrar que o Concello pois ten unha partida económica dentro do anterior mandato do Goberno da Diputación, na que se goberna co Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, onde recibe cada ano 2,5 millóns de euros que pode destinar a aquelo que sexa da súa prioridade, non? E que, polo tanto, aquí, desde o Bloque Nacionalista Galego, estamos facendo unha proposta que consideramos que vai máis alá dunha proposta que pode presentar o Bloque Nacionalista Galego, senón que é unha demanda social que se pode escoitar en calquera parroquia, ou como, por exemplo, tamén hai que escoitar máis a veciñanza, e poño un caso, non? Onde, por exemplo, os veciños de Oleiros lles pediron que non instalasen un parque biosaudable na parroquia de Oleiros porque non ían usalo e vostedes instalaron igual. Entón, polo tanto, hai que escoitar un pouquiño as demandas veciñais. Tamén esta semana se me facía unha petición de instalar un parque en Valteiro. Eu sei que hai que racionalizalos e que, polo tanto, esa política que tiveron desde o goberno do Partido Popular nos últimos anos de espallar mini parques e diseminalos por todo o Concello non é, obviamente, a política máis axeitada, porque vemos agora os problemas que trae iso, que é a falta de mantemento. Congratúlame que escoitar que se van a racionalizar e quero pensar que esta racionalización non implicará unha disminución dos elementos de xogo, senón que tamén esas áreas que deixen de ser zona de parque, porque a mellor teñen 2 ou 3 elementos, que se convirtan noutras áreas, non? Como, por exemplo, pistas deportivas de baloncesto, skate e outros deportes, non? Que se aproveiten esas áreas tamén para que sexan un revulsivo para outro tipo de deportes e de actividades de ocio. Xa digo, agradezo as achegas que se fan, pero dentro do BNG insistimos que se procuren todas as alternativas, como ben din vostedes, dentro das posibilidades legais, que tenten que sexa dentro do ámbito do Concello. Mais nada, grazas. Simplemente decirlle que levamos anos intentando buscar materiales de pouco mantenimiento. O que pasa que entre vandalismo e outro tipo de xogos que requeren moito movimento, pois a verdad que sempre algún que outro está mal, pero que son os que se instalaron, cando menos desde que eu son alcalde, a maioría deles moi pouco mantenimiento está necesitando, igual que os últimos 4 parques biosaludables. É dicir, o problema dos biosaludables non é tanto que se estropeen como que se oxidaban. Entonces, bueno, ahora se están poñendo de outro material, se acabarán oxidando porque vivimos donde vivimos, pero cando menos son de outros materiales que están pensados no que é vamos, o seu mínimo mantenimiento. A brigada é a que é, por eso propoñemos outra digamos, proposta, que simplemente pode ser que unha empresa de economía social nos poña 4 traballadores con esta condición. É dicir, ao final, sempre o poder de decisión é do Concello. Cando perde o poder de decisión o Concello? Cando é a propia empresa a que toma as decisións en canto a calquer tipo de decisión que corresponda ao Concello. Hasta ahora nós non estamos facendo eso, senón, volvo a repetir, poñemos todas as condicións do Concello. Ninguén dirixe ningún tipo de política municipal que non sea o propio Concello, non?
Entonces, bueno, pasamos directamente á votación da proposición do BNG. Votos a favor da mesma con esas engádegas. Pois gracias, unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que é unha proposición presentada pola señora Rial relativa á actuación da relación de postos de traballo do Concello de Ribeira. Ten a palabra. Sí, gracias. Paso a leer la exposición de motivos de la proposición. Ante la dilación en la presentación en este pleno de la nueva RPT, elaborada por la Universidad de Santiago de Compostela, que en un principio era para ser presentada en el mes de mayo, aunque ya en los meses de enero y marzo se comentó su posible inclusión en el orden del día, desde el Partido Socialista queremos mostrar nuestra preocupación por la falta de puesta en vigor de dicha relación de puestos de trabajo. Y conviene recordar que la relación de puestos de trabajo es un instrumento técnico sobre el que las administraciones públicas diseñan su estructura personal para adecuar a las necesidades del servicio público, tanto internamente como hacia la ciudadanía. Es, por tanto, el eje sobre el cual pivota la gestión de los recursos humanos. La eficacia y la gran diferencia de la RPT respecto a un organigrama radica en su objetividad. No se tiene en consideración a la persona que ocupa el puesto, sino al trabajo, al puesto en sí. La RPT es una herramienta organizativa fundamental que, si no está bien definida o no existe, puede acarrear problemas de transparencia y prácticas indebidas. La RPT ha de ser un instrumento dinámico que las corporaciones locales deben modificar cuando no responda a una prestación eficiente de los servicios públicos. Actualmente se cubren bajas de funcionarios con personal eventual, contratados con no se sabe qué criterio exactamente, y pretendemos desde el Partido Socialista subsanar esto dando oportunidad a todo el mundo para acceder a estas plazas y al mismo tiempo proporcionar la debida estabilidad laboral a los titulares de la misma. Que los funcionarios tengan plaza fija, ocupen el puesto que les corresponde en función de su categoría. En virtud de lo expuesto, el Grupo Municipal Socialista insta al Pleno de la Corporación Municipal la adopción del siguiente acuerdo. La remisión de la nueva relación de puestos de trabajo del Concello de Ribeira a todos los grupos municipales, el traslado a los grupos municipales del catálogo de relación de puestos de trabajo, que se establezcan claramente todos los puestos de trabajo que están cubiertos por la RPT del Concello, detallando el tipo de contrato que tiene cada uno de ellos, bien sea personal funcionario de carrera, personal de contrato laboral o personal con contrato eventual, especificando su antigüedad en el puesto de trabajo. Y por último, solicitamos que se proporcione a cada uno de los grupos municipales la relación de los servicios externalizados, detallando qué empresa es adjudicataria de estos servicios, contrato bajo el que se rige esta externalización, fecha de concesión y vencimiento y criterios por los que se rige la contratación de personal de dichas empresas. Gracias. Gracias. Grupos que deseen intervir. El señor Ferro. Sí, en principio, en Suma Ribeira, estamos a favor desta proposición que se presenta por parte do Partido Socialista Obreiro. Ben, todas aquelas, como creemos que esta iniciativa, non, aínda que tamén comentar que xa ao comenzo deste pleno se nos entregou unha proposta de modificación puntual da RPT do Concello de Ribeira, na que, por suposto, non tiven ocasión de revisar, e aparte que me asustaría revisar tan cantidad de folios en tan pouco tempo. Pero, dito isto, que además que tiven tempo para ler a portada, non, desto que se nos entregou, e supoño que se nos aclarará algo agora por parte do equipo de goberno. Ben, todas aquelas iniciativas como esta iniciativa, que máis na exposición de motivos aparece isto moi ben exposto, de que podan contribuir tanto a que sexa realidade, non? De que non haxa problemas que acarreen problemas de transparencia e prácticas indebidas tanto reais como que haxa un sentimento cidadán de que isto ocorre, non? A hora da ocupación e do establecimiento da relación de postos de traballo, como tamén que dentro do que sexa todos os traballadores e traballadoras do Concello teñan tamén, importante que teñan, e, digamos, unha percepción, un convencimento e a poder ser unha convicción de que todos os traslados, todas as modificacións que se fan dentro da plantilla municipal corresponden a un criterio, digamos, amparable polo que sería unha boa práctica de persoal laboral dentro do Concello, non? Todo o que contribuye a isto, creemos que isto é unha ferramenta que aquí se pon, que se pide que se asilice, que se presente, todo o que faga aporte claridade
e por que non decilo, non? Que como seguro que o Concello e o equipo de goberno municipal quere ser un exemplo de boas prácticas a este respecto, que mellor sistema para levar boas prácticas de que cantas menos cousas posibles estén na decisión de que nos goberna, no sentido de que todo este establecido da maneira máis adecuada posible e máis racional posible por unha relación de postos de traballo que clarifique todas as dúbidas que pode haber de interpretación, tanto por parte do equipo de goberno, por parte da corporación municipal, como por parte das traballadoras e dos traballadores do Concello que desenvolven estes traballos, non? E entón, neste como noutros temas, pero neste tamén, todo o que contribúa a que teña menor capacidade de decisión con respecto a estes temas, determinados postos de traballo, digamos a quen lle corresponde desenvolver o goberno municipal, porque xa este aclarado pola legislación vixente, pola relación de postos de traballo aclaradas, creemos que é importante que isto se leve adiante, non? E se fai tamén unha referencia, antes facía unha pequena referencia a este respecto, do que tamén se fala unha referencia importante ao que pedir unha información sobre externalización de servicios, non? Que creo que tamén é moi importante, creemos que tamén é moi importante, e que sí que é certo que un tema que se debería ter en conta, que creemos que moitas veces, unha vez que se fai unha externalización dun servicio, se escapa do rastro, se escapa do control da corporación municipal, do equipo de goberno municipal, e é a calidade desos postos de traballo, a calidade para o traballador, en canto ás condicións de traballo, en canto á remuneración, que seguramente, eu teño escoitado algo a este respecto, debería de ser, a noso entender, unha función tamén do goberno municipal e da corporación municipal, cando se fai externalización dun servicio, ter cuidado desta externalización de servicio, de poñerse en contacto tamén cos traballadores que desenvolven ese servicio externalizado, e xa poder se pode poñer en contacto con esos traballadores e, de alguna maneira, cando menos ter unha información da representación sindical deses traballadores por ver si estas concesións que co pasar dos anos, pois hoxe tratamos sobre algunhas que se prorrogaban ou non se prorrogaban, se que ampliaban outro ano máis, de alguna maneira que poidera servir tamén de interlocutor ao goberno municipal, a corporación municipal, o ter coñecedor se existen esos problemas que o gallá non existiran, para intentar paliar esas cuestións ou advertir a esas empresas concesionarias que está perigando a posibilidade de prorrogar ese contrato cando se caduque o tempo que ten comprometido a Corporación Municipal con esa concesión. Moitas gracias. Gracias, señor Ferrón. Señor Vázquez Cobos. Gracias, señor alcalde. Bueno, a verdade é que nós estábamos agardando que chegara esta RPT, porque, como di aquí na exposición de motivos a señora concelleira, era para maio. Non estábamos pendientes na legislatura anterior, un dos últimos plenos, que viría seguramente o tema da RPT, pero non veu, que non deu tempo a facela. Cantos anos levan xa preparando a RPT? Un montón. Bueno, entón, o que lle quería dicir, señor alcalde, é se ten pensado que veña o señor que elaborou a darnos unha explicación a todos os grupos de como está a cousa. Vamos a ver, porque vexo que hai unha certa, non sei, ou desinformación ou que nos podemos trabucar todos. A RPT en este Concello existe. O que non dou tempo a facer, entre outras cousas, porque foron os propios traballadores os que non viron que estuvera suficiente madurada en todos os acordos, foi atraer unha modificación puntual da RPT en aqueles postos de traballo que mudaron o que foi a súa, digamos, labor no Concello. Que mudou? Pois que aquí non temos máis tarifes, que son personal basicamente de obras. Aquí non temos lonxa, que é personal basicamente do Concello. Aquí en estes momentos hai unha OAC que cambiou ou mudou as funcións de determinados funcionarios. É
puntualmente hai outros funcionarios que realizaban unha labor concreta e agora realizan outra, porque a RPT o que pretende é que a prestación dos servicios dos postos de traballo estén regulados. Entonces, esa modificación puntual non dou tempo a facela en maio e o que si fixemos con traballadores foi aprobar un calendario de actuacións durante todo este ano para acordar unha serie de cuestións que non só a RPT, é a puntuación desa RPT no seu momento, é a segunda actividade, é unha serie de problemas que lle preocupaban. Entonces, nós o que estamos, digamos, tuvemos todas esas reunións hasta que quedou o documento que foi elevado á mesa de traballo, en este caso, con todo o personal, que é o que lle entregamos hoxe. Tamén, se non me equivoco, lle tuveron que entregar un calendario de actuacións que é o que acordamos tamén co personal de ir levando adiante. Se non lle entregaron, yo entregamos posteriormente. Por lo tanto, hai unha serie xa de reunións e de acordos encaminados e agora o que quedamos foi de empezar a discutir sobre este documento concreto, que é un documento técnico que foi elaborado con suxerencias deste personal. Despois ven a valoración, é dicir, agora o que teñen que estar de acordo é, efectivamente, este posto de traballo se está prestando e ten estas funcións. Vale? A partir de aí valorarán si eso dá unha distribución diferente do seu complemento de X, non? E iso é o que se vai facer e o que se está traballando, non? Entonces era un pouco por aclarar, por decir que a RPT si existe, na que en estos momentos está englobado, cumplindo con esos puestos de traballo, o 95% do personal do Concello. O que vai a variar non é volver a estudiar todo, senón só aquelo que cambiamos, non? Era un pouco por aclarar os términos do debate. Señora Pouso. Gracias, señor alcalde. Permítame, cando este documento acaba de decir que só teñen os representantes dos traballadores, entendinlle ben, non? Fai moito. Que lle teño que contestar un vis a vis ou... Sí, fai uns días... Non, xa o teñen desde fai, cando menos, un mes. Vale. Non moito máis. É dicir, este é posterior á toma de posesión, é dicir, con o goberno en función, se non me equivoco. Fruto dese calendario, desas reunións que periódicamente mantemos. Vale, bueno, pois agradecerlle entonces o traballo da señora Rial, porque gracias a ela chega aos grupos municipales este documento. Ben, como decía o señor Ferrón, en representación do seu grupo municipal, pois evidentemente entregásenos un documento no día de hoxe de 82 páxinas, non é posible do inicio do pleno ao momento en que se trata este punto estudialo. É certo que a situación do Concello de Ribeira cambiou pola reorganización de moitos servicios, polo tema, como vostede ben comentaba, do Matadoiro, da Lonxa e outras áreas. Somos conscientes deso e somos conscientes, polo tanto, que ese organigrama ten que sufrir unha modificación. Non pode ser de outra maneira. Dito isto, acabamos de ver ao longo de outra iniciativa que se acaba de tratar en este pleno referente ao tema de parques infantiles, e a señora San Pedro nos acaba de decir que o personal non se multiplica como os panes ou os peixes. Pois mire, teñen vostedes a ocasión fantástica que a través deste organigrama e desta relación de postos contemplar o personal necesario para manter en bo estado de conservación e mantenimento as instalacións municipais, tanto de parques como me estou a referir de outros servicios que afectan directamente aos cidadáns. Houbo esa capacidade de multiplicación para as dedicacións políticas en este Concello que se pasou de 2 a 6, en este caso multiplicouse por 3. Oiga, pois se necesitamos personal para facer, digamos, que un bo servicio aos cidadáns de atención e de bo estado das instalacións, fagamos o esforzo e aproveitemos que hai que traballar en ese documento. Facía en plan irónico e chiste o señor Reiriz fai un momento esa referencia á memoria castalladas de que se o
o compañeiro Mariño lle botaba digamos que man á tallada máis grande. Mire, señor Reiriz, na miña terra din que os palleiros non se fan sin palla, vendo un e vendo outro, eu creo que ao mellor quen lle botaba a man á tallada máis grande era vostede, pero vamos, deixemos a ironía aparte, simplemente dicirlle que un pouquiño de respeto, non ven mal. Lendo a exposición de motivos da señora Rita Rial e deixando de antemán claro que por parte do Partido Barbanza Independiente vamos a apostar por todo aquilo que sea poñer unha claridade en cuestións todas que afectan ao persoal do Concello e que vamos a apostar por esa transparencia, fai vostede nese relatorio da exposición de motivos unhas afirmacións que a verdad a mí me deixan un tanto preocupada, porque preocupada máis que nada porque non sei se se teñen dado en este caso reparos dos técnicos por parte dos funcionarios, tanto do secretario como do interventor. Fala vostede que se cubren baixas de funcionarios con personal eventual. Oiga, que os postos de funcionarios, hai determinados postos de funcionarios que teñen que ser realizados especificamente por funcionarios, e salvo que vostede se este expresando de xeito, digamos, erróneo e se este referindo a interinaxes, hombre, pois personal eventual como que eu non o vexo e non sei os técnicos e teñen feito reparos en ese sentido e a nós se nos escapa. Non sei, señor secretario, recorda o señor interventor? Din que non, co cual, bueno, pois tampouco non vamos a poñer cuestións que realmente non se corresponden ca realidade. E logo se mete vostede en outra cuestión que, estando a favor de que haxa transparencia máxima, eu creo que está vostede interferindo, digamos que en cuestións nas que o Concello non vai a ter competencias. E fala vostede de interferir en esa contratación de personal que realizan as empresas que teñen concesionados servicios. Mire, eu diría a vostede que pida que cando se liciten servicios e se fagan esos pliegos que se marque, digamos, bueno, pois como se vai a seleccionar ou que se vai a premiar esas políticas de conciliación, ese respeto absoluto de dereitos laborales ou eso que facilite determinadas cuestións da vida dos traballadores que se premie nese baremo para seleccionar as empresas, pero que se poida interferir en esas cuestións, poderemos vixiar que se respeten os dereitos e que se cumpla escrupulosamente co que se teñen que cumplir, pero pouco máis creo que vamos a poder facer. Aínda así, xa lle digo, no que refiere a todos os puntos que vostede fai constar aí, nós os vamos a apoiar sin problema ningún. Mais nada, moitas gracias. Unha cuestión, señor alcalde, que consensúe, bueno, que xa ten que ser así, cos representantes dos traballadores. Vamos a ver, por aclarar outra vez, o que lle din eu non é para que o estudien hoxe. E máis, non é o que me está solicitando a señora Rial. Iso o traeremos ao pleno cando haya ese acordo cos representantes tamén do personal. O que lle estamos agora entregando é para que cando teñamos as reunións de portavoces lle poda comentar os avances ou non das reunións co personal, porque eso lógicamente se leva a través da mesa de negociación, sepan cal foi a proposta inicial do Concello. Por lo tanto, o que lle presentamos agora é a proposta de modificación puntual que se lle remiteu para que a mesa de negociación vaya estudiando de avances dentro de o que é a RPT, non? Que hai moitas máis cousas importantes. Ten a palabra, señor Pérez Outero. Bueno, gracias, señor alcalde. Boas noites a todos, señora Rial, compañeros de outros grupos políticos. Como xa dixo o señor alcalde, a RPT xa a temos, pero aparte deso, no Xuntamento xa dispón tamén dunha proposta puntual do organigrama administrativo e da relación de postos de traballo sobre hasta ahora vixentes no Concello, que, como xa dixeron ustedes, xa o teñen no seu poder. Dicha proposta foi elaborada por unha asistencia técnica encargada polo propio Concello e suscrita por don Santos Lorenzo e que corresponde ás directrices trasladadas desde esta administración e que foron tratadas e ratificadas no marco do proceso de negociación colectiva aberta a tal efecto, según os acordos adoptados pola Mesa Xeral de Negociación na que están representadas tanto os sindicatos como o propio Xuntamento. Así, por exemplo, con este motivo celebráronse reunións con fechas de 10 de maio do 2018, abril do 2019, 15 de maio do 2019 e 24 de maio deste ano, tamén do 2019.
destacando a adopción dun acordo genérico para a determinación de un cronograma para a súa aprobación no seu caso da nova relación de postos de traballo no Concello de Ribeira. O cronograma deben de ter ustedes aí tamén, non é o tocho grande, son 2 páginas pequenas que son o cronograma existente válido hasta finales deste ano. Ben, por lo tanto, eu vou a ofrecer unha emenda de sustitución, señora Rita, que consta de 2 puntos. Primeiro punto, dar conta aos voceiros dos grupos da corporación de cantas reunións e do contido de todas elas da mesa xeral de negociación do Concello de Ribeira teñan lugar, todas as que teñan lugar, con participación de representantes municipais e sindicais, ademais dun asesor externo. Segundo punto, apoiar o plan de actuación prioritaria en materia de recursos humanos, cuxos contenidos e obxectivos básicos e previsións temporais consensuados cos representantes dos traballadores. Moitas gracias, máis nada, señora. Señora Rial, ten a palabra. Sí, gracias. Bueno, en cuanto a lo primero que me comenta la compañera en el término de personal eventual, no quiero afirmar nada, sería posiblemente una equivocación en cuanto a la definición. En relación al punto cuarto que solicitamos de que se detalla qué empresa, en el caso de externalizar estos servicios, sabemos que la empresa, lo que es particular, no nos van a dar estos datos, pero si bien se ha comentado aquí en el Pleno que los servicios que se externalizan, el Concello pone las condiciones en las que se va a prestar ese servicio, lo que pedimos es eso, que si se contrata a empresas de fuera para realizar servicios que puede realizar el Concello, y si es el Concello el que pone esas condiciones, que explica en qué condiciones se contrata, cuándo empiezan la contratación, lo que venimos diciendo aquí, cuándo se concede, cuándo termina y cuáles son esos criterios que va a tener la empresa para contratar. En eso nos basamos. Sabemos que la empresa en particular no nos va a dar esta información, pero sí, como se ha dicho aquí, las condiciones las establece el Concello para externalizar servicios, pues que diga qué condiciones para ver si se cumplen los derechos y los intereses de los trabajadores. Gracias. Simplemente 2 cosas. A primeira, se acepta a emenda, porque é unha emenda en boche, que sería de sustitución dos primeiros puntos e non do último, que se votaría posteriormente se acepta, bueno, non todos xuntos, porque é de sustitución dos primeiros puntos, non? O cuarto punto sería os 2 puntos que lle propón o señor Pérez Outeiral, máis o seu último punto. Se votaría todo conxuntamente. Eso, bueno, se é así, sometémoslo a votación dese xeito. Se non acepta, votámosla a súa directamente, o sea, ten as 2 opcións, como bueno, pois entonces solo lle informo dunha cuestión. Cada vez que hai unha vacante no Concello temos 2 sistemas de provisión. Previamente o sistema de listas, agora se fixo, por exemplo, uns exámenes para a sustitución de determinado personal e no momento que haya unha vacante, unha vez que presentaron cada un os seus méritos e foi evaluado, entrarían por ese método, solo son sustitucións temporais, como ahora pudo acontecer en cultura, etcétera, etcétera. E a outra forma de entrar en este Concello é directamente vía examen, xa sea por calqueira de as categorías que pudera entrar, é dicir, un puesto temporal como un puesto definitivo, como un puesto laboral, como un puesto funcionario. Aquí non hai ningunha outra forma de entrar, excepto algún tipo de subvención que estritamente mandan o personal do INEM, pero quero decir, a fórmula é exámenes vía lista ou examen directamente para entrar nun posto determinado, non? Sendo isto así, entonces pasamos a votar. Solicito unha aclaración, señor alcalde. Entendo que a emenda de sustitución, entonces, o que establece a señora Rial no primeiro punto, la remisión de la nueva relación de puestos de trabajo del Concello de Ribeira a los grupos municipales, el traslado a los grupos municipales del catálogo y que se establezcan claramente todos los puestos de trabajo, eso non se aproba. Eso é obligatorio, eso é obligatorio por lei. Vamos a ver, agora vamos a ver si nos aclaramos, señora Pouso, e non creamos máis confusión donde non hai. Agora hai un proceso de negociación, tal como marca a lei,
e na fórmula que marca a lei para aprobar unha relación de postos de traballo. Correcto. No momento que se aprobe a relación de postos de traballo ten que aprobar este pleno. O pleno ten que saber absolutamente todos e cada un das cuestións que está dicindo a señora Rial. Nós o que lle estamos dicindo é, moito antes de chegar a ese punto de remitir un traballo xa feito, llevamos a remitir a proposta que fixo o goberno e llevamos a informar paso por paso de cada avance que hai en cada un dos puntos, aparte de enseñarlle un cronograma de aquí a final de ano do que lle preocupa aos traballadores, pero a RPT ten que aprobar este pleno, non aproba ningún goberno. Por lo tanto, son puntos diferenciados e que complementan. Non. Señora Pouso, mire, non nos dé clases, usted xa sabe moito desto e sabe como son os requisitos legais para convocar un pleno. Cando está convocado este pleno? Hace 10 días. Canto teñen ustedes o material deste pleno? Fai 10 días. Por lo tanto, como mínimo, xa terían 10 días. Pero é que non vai a ser así e, por lo tanto, non quero que leve a confusión ao resto dos concellales. Os portavoces van a ter cumplida información do que é a relación de postos de traballo e a súa evolución moito antes de que se traiga este pleno. Mais claro, auga. Así é. Tamén recollo a súa sugerencia do que o señor Santos veña a falar con todos os grupos municipais, cos seus portavoces, para explicar o porqué de as propostas que se fai en base a que o fai. Bueno, a min me dá igual, donde entran 7, entran 21. O que quero decir tamén é que o importante vai a ser en esa relación de puestos de traballo algo que aquí se dixo así de forma un pouco quizá accesoria, que é que iso vai a dar a unha proposta do que en presupuestos temos que aprobar, é dicir, amortizar aquelas prazas que poden estar incluídas na RPT e que non son necesarias en este momento, como todas aquelas que sí creemos que son necesarias e, polo tanto, unha vez aprobado o orzamento, se é que se aproba, temos un mes para facer a oferta pública de empleo. Entonces son, digamos, situacións complementarias. Dito isto, entonces, pasamos a votar o que é a proposta con esa engádega do Grupo Popular e o último punto do Grupo Socialista. A ver. Sí, diga en público ou diga como queira. Nada, a ver, lo que comentábamos de que queremos que la información se facilite a los grupos, todos los grupos municipales, entiendo que, a ver, esto es la sustitución de los dos primeros puntos, pero la información se va a dar a todos los grupos municipales. Efectivamente, o que usted pide xa por lei vámoslo a ter que dar, pero a parte da lei van a ter moito antes da lei, é dicir, a RPT non aproba ninguén que non sea este pleno. Pero entonces non entiendo la sustitución, sería en todo caso añadir estos dos puntos sin tener que sustituirlos y eliminarlos. No, porque usted pide una relación de puestos de trabajo que solo se puede dar cuando el documento sea definitivo, es decir, le estoy avanzando muchos pasos que va a tener moita información antes de chegar ao paso que di vostede, é dicir, nós fixemos unha proposta, vamos a seguir negociando, vale? Se eu para cumplir a súa moción esperaría a última hora, xa o teño aprobado co personal, tomen, aquí tienen la RPT, ahora hagan ustedes lo que quieran. Me la aprueban ou non me la aprueban. A outra forma é cando eu lle presente a vostedes como vai unha negociación, pois algún me pode sugerir ou me pode decir non vayas por aí, alcalde, fai isto, fai outro, ofrecelle isto, eu creo que aí sí, aí non, porque eu podo estar moi duro nun punto concreto e os grupos me din, coño, pois en eso cede ou non cedas. Quero decir que van a ser partícipes non na mesa de negociación porque ven tal como ven distribuída por lei, pero sí na parte do ofrecimiento que o goberno pode estar facendo aos traballadores. Entendido? Sí, aceptamos la enmienda. Vale, pois entonces, se lle parece, pasamos a votar a proposición con esa enmenda. Votos a favor da mesma? Pois unanimidade. Entonces pasamos ao seguinte punto, que é do señor Ferrón, relativa á digitalización e información de expedientes no Concello. Ten a palabra, señor Ferrón. Ben, está a hora de que o noso grupo Suma Ribeira
se decidiu por presentar unha primeira proposición. Nos pareceu, bueno, que ocupou este primeiro lugar no ranking, porque a nosotros nos pareceu que aparte de ser unha proposta de por sí interesante, tamén podía simbolizar ou simbolizaba algo que era importante para o noso grupo e queremos que para o bo funcionamento do Concello, non? E é camiñar no difícil camiño da transparencia, de facilitar a información e a participación de todas as veciñas do Concello. Ben, o que se pide é que se dé unha accesibilidade, o término accesibilidade tamén por sorte e por carencias do que existe actualmente, non neste Concello, sino a nivel da sociedade. Accesibilidade tamén unha palabra, un concepto moi importante, e se pide accesibilidade de información adaptada aos tempos en que vivimos, aos tempos contemporáneos. Accesibilidade de información aos tempos contemporáneos, bueno, pues intentar evitar isto, por exemplo, non? Que me pon nervioso porque me recorda un parcial difícil que tiña que preparar a mellor cando eran os meus tempos de estudiante, non? Porque aínda menos mal que este non está escrito polas dúas caras, entón me asusta un pouco menos. Ben, na actualidade, a título de exemplo, por explicar o señor alcalde, pero o señor alcalde ha de ser coñecedor desto, pero tamén de paso somos didácticos con todo aquel que nos queira escoitar. Na actualidade, para revisar un expediente, o que lle queda a un veciño, pero tamén a un concelleiro ou unha concelleira, é solicitalo por escrito. O concelleiro ten unha vantaxe ao seu favor, a concelleira ten vantaxe ao seu favor de que se hai silencio administrativo despois de solicitarlo os 5 días xoga ao seu favor. Entón, son maiores as dificultades para a maioría dos veciños e das veciñas que evidentemente non son concelleiras ni concelleiros. Se debe concertar para ver un expediente, se debe concertar unha cita cun traballador do Concello para visionar o expediente diante del. Isto supón inconvenientes para a persoa solicitante e para o Concello. É un inconveniente para a persoa porque así se dificulta o normal desenvolvemento tamén do traballo desta funcionaria e a mellor tamén dificulta máis que teñan que concertar dúas persoas unha cita para isto, non? Ben, se unha veciña ou un veciño ler o expediente considera conveniente dispoñer de fotocopias do mesmo, debe aboar ao redor de 50 céntimos por cada fotocopia de tamaño folio, independientemente de que estas sexan 3 fotocopias ou sexan 300, porque hai expedientes que asustan máis que este cadernillo que nos entregou de referencia. Ben, si esta veciña ven por aforro económico, ven porque non lle gusta derrochar moito gasto en papel, o cal tamén é un tema a ter moi en consideración, ver por non decatarse ou ver o expediente en primeira instancia, ao chegar a súa casa se ve a necesidade de revisar de novo o expediente ou de ter novas copias, debe voltar a pedir por escrito revisión do expediente, concertar de novo unha cita cunha traballadora do Concello para proceder para seguir o mesmo procedimento. Fixémonos que se podría darse a circunstancia de que o distinto poder adquisitivo de dúas veciñas deste mesmo Concello poderán levar a un agravio comparativo a hora destas persoas informarse, porque mentras a mellor unha desas persoas ten capacidade económica para pagar 200 fotocopias, outra persoa podría ver limitado o seu dereito a información por carecer desa disponibilidade monetaria para isto, non? Seguramente a facilitación do exercicio destes dereitos creemos que son dereitos importantes que casi que deberían ser considerados dereitos fundamentales en canto á relación dun veciño co seu concello. Deberían encontrar coa facilitación de axudas económicas que se precisen por parte das administracións, porque ao final estamos falando de que se vai poñer mellor a administración ao servicio das administradas e estamos falando de que vai haber máis accesibilidade a información, máis facilidade tamén, e iso é bo para o bo funcionamento do Concello, de que se poda exercer
un maior control por parte das veciñas e dos veciños do Concello. E é polo exposto tamén que consideramos que a pretendida digitalización contribuirá, ou pensamos que pode contribuir a facilitar a transparencia da actividade municipal e que as veciñas estivésemos mellor informadas do que acontece no Concello e nesta casa de todas. Ben, o que propón, para resumidas contas, a Suma Ribeira con esta proposición é comenzar co carácter inmediato un proceso de desenvolvemento informático que posibilite o acceso digital das cidadás a toda a información que poida ser de seu interese. Por suposto, sen outras limitacións que as que fixase en cada caso concreto a legislación vixente, que por suposto que haberá que respetar, pero que entendemos que non sempre impedirá, nin debe impedir a legislación que se facilite esta información digital a hora de facilitar acceso a información solo por cláusulas de reservas legais. E esta é a grandes rasgos o contido que se expresou na proposición, pero digamos a finalidade que se quere buscar con esta proposición. Moitas gracias. Gracias, señor Ferrón. Señor Pérez Barra. Ben, moitas grazas. Desde o Bloque Nacionalista Galego, dicir que nos congratulamos con todas as iniciativas que permitan mellorar a transparencia e participación da actividade política. O BNG somos unha forza política comprometida coa transparencia e coa participación como dous eixos sobre os que debe sustentarse toda a acción política. Así o demostramos coas iniciativas que levamos presentando ao longo dos últimos anos e que obtiveron o respaldo da Corporación Municipal, como pode ser o Regulamento de Participación Veciñal proposto no 2013 polo BNG e aprobado no 2015, ou o Regulamento de Agasallos aprobado en 2016 para que os obxectos feitos doados a cargos electos non poidan superar os 50 euros e no caso de seren superados de verse superada esa contía, pois que teñamos que darllos ao Concello ou a alguna entidade benéfica. Non creemos que non debemos recibir eses agasallos pola nosa actividade política. Temos tamén o convencemento de que a veciñanza debe saber o que fan os seus representantes políticos, polo que non só exiximos a transparencia e participación das institucións, neste caso do Concello de Ribeira ou outras, senón que tamén nos lo aplicamos a nós mesmos como organización política, non? E así amosamos públicamente a nosa axenda, as nosas doazóns como representantes públicos, as contas da organización e abrindo as asambleas a calquera persoa que desexe participar nelas. O Concello de Ribeira, como aquí se expón, adoece tamén desa transparencia e desa participación axeitada, pois a pesar de ter aprobado un regulamento de participación veciñal, este debería ir moito máis aló. Nós consideramos que ese regulamento de participación veciñal queda escaso e debería ser moito máis detallado, non? E ir en cuestións moito máis alá. Por poñer dous exemplos con respecto á falta de transparencia, para que todo o mundo nos poida comprender de maneira sinxela, non? O Bloque Nacionalista Galego nos últimos mandatos leva pedindo que se publicite o orzamento, as contas do Concello, e só nun ano conseguimos que nos las deran en digital, que foi no 2014. Ese ano o Bloque Nacionalista Galego colgou as contas do Concello de Ribeira na súa página web para que puideran todos os veciños e veciñas consultalas, non? Hoxe vemos que o que hai é un resumo das contas do ano pasado por tanta presión que tiveron non só por parte dos grupos políticos, senón tamén de veciñanza que solicitou poder ver os orzamentos, non? Eso é unha mostra da falta de transparencia e que consideramos que se debe resolver, non? Ou como, por exemplo, no que atinxe xa a esta corporación, a este mandato, os concelleiros e concelleiras tivemos que presentar unha declaración de actividades e un rexistro de bens que hoxe en día ainda non está colgada. Vemos que está colgada o salario, as indemnizacións ou incluso a nómina e o rexistro de bens do alcalde, pero non vemos como as outras concelleiras e concelleiros temos esa información pública, a pesar de que, por exemplo, non sei outros casos, pero o Bloque Nacionalista Galego, os dos concelleiros, expresamos públicamente no rexistro de entrega do Concello, pedimos que se publicitase, posto que moitas persoas poden entender que
o alcalde publicita a súa nómina e o seu rexistro de bens e os outros concelleiros e concelleiras non o queren amosar. Dentro do BNG fixemos esa petición, non? Que se incluíse esa información pública. E como ben di a proposta, consideramos que a transparencia e a participación debe ir moito máis alá, non? Levamos tempo tamén que se nos leva dito que o Concello vai a destinar parte dos fondos EDUSI para reformar a páxina web e a cargo da transparencia e a participación, pero vemos que non dá chegado, non? Entón, se o señor alcalde nos pode informar un pouquiño de como van esas xestións para destinar parte da actuación da EDUSI no tema do desenvolvemento dunha páxina web que sexa accesible, transparente e que mellore a información que se dá aos veciños e veciñas, pois estaremos agradecidos por esa información, non? Mais nada, e o noso voto, como non pode ser de outra maneira, vai ser favorable. Mais nada, grazas. Gracias, señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Desde o Partido Socialista imos a votar a favor da proposición da digitalización dos expedientes e que esta sexa operativa. Actualmente non funciona a administración digital. Os expedientes presentados telemáticamente non son de fácil comprobación ou observación por parte das persoas interesadas nese expediente determinado. Tamén comentar que convén poñer ao día o servidor que temos na páxina web, xa que o martes pola tarde estuvo totalmente fora de servizo. Tamén comentar que no PSOE xa levábamos no programa electoral esta digitalización municipal dos expedientes presentados. Gracias. Señor Marín. Señor alcalde, señor Ferrón, solamente decirle que nuestro grupo, como no podía ser de otra manera, está totalmente de acuerdo con su propuesta y con todas las propuestas que hagan que se traduzca en una mejora de la información para nuestros vecinos, que sea de la manera más accesible hacia los vecinos. Pero a veces, señor Ferrón, yo creo que usted coincidirá conmigo en que tanta burocracia, tantas dificultades, conociendo quién está al frente de este ayuntamiento, puede ser una manera a veces también de dificultar que muchos vecinos accedan a la información. Pero bueno, yo como soy un poco más veterano aquí en estas lides, pues ya se irá dando cuenta usted quién es que nos preside y cómo llevan los temas, y a veces da la impresión que se quiere ocultar la información dándole vueltas y vueltas. Mire usted, señor Ferrón, la Ley 19/2013 del 9 de diciembre de Transparencia, Acceso a la Información Pública y Buen Gobierno persigue y perseguirá siempre reforzar el derecho de los ciudadanos a acceder a la información sobre actividades públicas. Nuestro partido, el Partido Barbanza Independiente, tiene una gran preocupación cómo el actual equipo de gobierno está tratando la digitalización de la información y así como el acceso a los expedientes. Señor Ferrón, la página ventanillaribeira.es, la página web, la consulta es muy limitada. Ya no digamos, mire usted, señor Ferrón, si ya no sabemos exactamente, un vecino no sabe exactamente el número de expediente, porque entonces ya la lleva clara. Y llevar clara significa venir hasta aquí. Pero venir hasta aquí, señor Ferrón, como sabe usted, hay que aparcar, hay que circular por Ribeira, hay que llegar hasta aquí y hacer cola. Una actividad sumamente complicada y difícil para muchos vecinos. Claro que también coincido con usted y con lo que decía otros compañeros que estaban hablando ahora, la mejora de la web existente en el ayuntamiento. Mire usted, señor Ferrón, para que vea un ejemplo de cómo se preocupan en este ayuntamiento de tener la página web y todos estos menesteres. Para que vea usted. A pie de página, que estoy seguro que usted cuando manda un correo electrónico, cualquiera de nosotros, siempre hay que hablar, haciendo el otro día un breve simulacro aquí, la coletilla esa de protección de datos personales, ¿sabe a lo que me refiere usted? La coletilla esta final. Lo sabe, ¿no? Lo sabe también, señor alcalde, la coletilla típica. Por eso, ya sé que usted sabe mucho. Ya sabe. Pero mire usted, señor alcalde, como usted sabe mucho, la coletilla que se está poniendo en protección de datos personales hace referencia
a la Ley Orgánica 15/1999. Y me da a mí la impresión, si no el señor secretario que me corrija, que debería poner ya, conforme la Ley Orgánica 3/2018 del 5 de diciembre, que ha derogado la que tiene usted, señor alcalde, del 15/1999. Quizá la ley aún no ha llegado a estos menesteres, a este ayuntamiento, o simplemente, como decía algún compañero, la web aún no está debidamente actualizada. Eso es la dejadez que hay en este ayuntamiento, señor Ferrón. Nada más, simplemente decirle, como no podía ser de otra manera, y ya se lo he dicho al principio, nosotros votaremos a favor de su moción. Nada más, muchas gracias. Gracias, señora Barreiro. Moitas gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos e a todas. Aproveito para saudar aos veciños e veciñas de Ribeira, tanto os que están aquí agora mesmo como os que nos están vendo por streaming. Efectivamente, é un reto e unha preocupación deste goberno que acaba de tomar posesión o aproveitamento das novas tecnoloxías para prestar mellores servicios aos cidadáns e cidadás. Dun xeito racional, transparente e sostible, e sobre todo se falamos dunha administración que é máis cercana ao cidadán. Non podo entrar en materia sen antes comentar o seguinte para poñer a todo o mundo en situación e saber cal é a nosa folla de ruta. O Concello de Ribeira é beneficiario duns fondos FEDER a través da Estrategia de Desenvolvemento Urbano Sostible, que supoño que lle sonará, señor Mariño. No seu día, baixo o mandato do señor alcalde, o Concello de Ribeira foi quen de acadar uns fondos europeos que concellos máis grandes, con máis recursos de personal, como por exemplo Ferrol ou Coruña, non foron quen de facelo en primeira convocatoria. Sen embargo, nós sí. E por qué? Porque fomos capaces, gracias ao traballo dos funcionarios deste Concello, de trazar e elaborar unha estrategia que requiriu unha orde de planificación do municipio, conforme a normativa europea que ven de regular ditos fondos, iniciándose, polo tanto, camiño hacia a digitalización da información. Dentro desta estrategia DUSI hai 4 vectores estratégicos alienados con 4 obxectivos temáticos de obrigado cumprimento. Segundo a normativa FEDER, o que nos trae hoxe aquí é o obxectivo temático 2, que está incluído no vector de Ribeira máis intelixente da EDUSI máis Ribeira 2020. Ribeira máis intelixente busca articular as liñas estratégicas que axuden a configurar unha administración pública máis eficiente, máis cercana ao cidadán ao tempo que máis sostible, como son trámites administrativos máis áxiles, poder facer a maioría por internet, unha administración municipal máis cercana e máis transparente á cidadanía, servicios públicos mellorados a través da utilización das novas tecnoloxías, xestión de incidencias, xestión enerxética intelixente, que eso xa se está facendo, creo eu, desde a página web. No tema da transparencia, que me fan referencia, e a participación cidadá, aprobouse un regulamento, efectivamente, señor Barral, de participación cidadá, os plenos en streaming para o señor Vicente Mariño, que votaba os de menos nos documentos. Habilitamos tamén canles de participación cidadá a través da página web do Concello para a xente que quixera pudera opinar sobre temas específicos que se fixo, sen deixar de nomear tamén a digitalización que se está a facer dentro do arquivo municipal. O obxectivo específico é promover as tecnoloxías da información, a administración electrónica e as Smart City. Pois ben, o Concello está traballando en varios eixos, a través dos cales se van desenvolver sistemas de información á cidadanía a través de pantallas digitais, sistemas de integración de software municipal coas plataformas do Estado, que son a Notifica, a Clave e a Place. E a día de hoxe están disponibles aos cidadáns no portelo digital do Concello de Ribeira os seguintes trámites: solicitudes de carácter xeral dirixida a calquer departamento do Concello. Isto pode ser comunicacións de obra menor, informacións urbanísticas, inscripcións en procesos selectivos, cambios de domiciliación, por poñerlles algúns exemplos. Recibir as notificacións electrónicamente, sempre cando se dean de alta na plataforma de notificación telemática. Existe un apartado específico nos trámites en liña do portelo digital. Os cidadáns tamén poden consultar todos os datos que conta o Concello sobre a súa persoa, como fiscais, padronais ou domicilios. Ademais de consultar tamén vehículos, recibos domiciliados no Concello, etc. E imprimir directamente na casa certificados de padrón, convivencia ou situación.
Todo isto hai que facelo identificándose co certificado digital ou DNI electrónico. Tamén poden así mesmo sacarse recibos de autoliquidación de diferentes tasas, como por exemplo dereitos de examen, información urbanística, cambio de titularidade, etc. En breve tamén se vai poñer en marcha que se poidan sacar recibos de outras tasas urbanísticas como o ICIO. Todo isto sin necesidade de certificado digital ou DNI electrónico. Pero que ademais, dentro da estrategia DUSI, Vector Estratégico Ribeira máis Intelixente, imos continuar avanzando nas melloras que anteriormente expuxen e que se poden concretar nas seguintes medidas. A sede electrónica, máis intuitiva, máis transparente e de fácil manexo aos cidadáns. Unha nova APP do Concello que permita xestionar trámites, así como alertar de incidencias ou consulta dos recursos turísticos. Desenvolvemento dos expedientes electrónicos a través dos procedimentos no SUAL, que é o sistema que utilizan os funcionarios, que é o sistema web de administración local, o que permitirá o incremento dos trámites na sede electrónica. Por todo isto, señor Ferrón, agradecemos que un proxecto deste goberno que conta co respaldo da oposición, tendo en conta tamén que nos isto o levamos no programa electoral, co que concorremos recentemente ás eleccións locais. E dígolle máis, tan mal non debemos estar, porque dende o eixo atlántico, que engloba distintos municipios de Galicia, 35 concretamente, e tamén do país veciño, viñeron aquí a poñernos de exemplo coa nosa oficina de atención ao cidadán. Convido a vir comigo a que comprobe vostede mesmo, máis eu, o avanzado que está a tramitación electrónica. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señor Barreiro. Para rematar, señor Ferrón. Sí, agradecer as achegas das representantes de todos os grupos e simplemente decir que sirva a modo de exemplo tamén de que ás veces non é tanto que se... Bueno, e aparte que me parece moi importante isto, e xa contemplei isto tamén como cidadá anteriormente, e é de que tanto non é importante ás veces que as mocións, as proposicións salgan aprobadas, como que se axilicen os trámites para que se leven adiante. Si esta moción, esta proposición, perdón, saírse o xa que adiante, a felicidade será, ou a satisfacción será de Suma Ribeira cando vexamos que se van comenzando os avances no sentido de plasmada na práctica esta proposición e non quede nunha declaración de boas intencións que todas asumimos, con todos os respetos que me merecen todas as intervencións. E, por suposto, tamén esta última que acaba de vostede facer. Ben, en resumidas contas, dice que iba a decir algo concreto. Vamos a ver, quen agora está falando, antes de sair elexido concelleiro, xa solicitou un expediente en este concello sobre como estaba a que tanto me preocupa, o que tanto nos preocupa moitas, depuradora de mariscos de Castiñeiras. Resulta que agora, como se me olvidou de fotocopiar algunhas follas, pois teño que volver a ver ese expediente e volver a pedir outras fotocopias. Pero tamén é certo que, por exemplo, o pasado 18 de xullo, dispensando a fecha, solicitei unha información tamén sobre un expediente que afecta a unha expediente dunha gasoliñeira no polígono de Xarás. E a día de hoxe, non porque non fose competentes as persoas que me tiñen que facilitar esa información, estou seguro que non, pero por algún tipo de limitacións, a día de hoxe eu non tiven acceso a ese expediente, non? Entonces isto comprenderán vostedes que, aparte da miña falla de experiencia nestas lides e as miñas incapacidades personales innatas, a pesar desas incapacidades, eu fui elexido representante das veciñas que así o decidiron neste concello, e se nos debía facilitar, en concreto se nos debía facilitar, se me debía facilitar a min, perdón que fale unha en primeira persoa, que a miña incapacidade se vise menos menguada ou menos reflectida a hora de que se poidera optimizar tamén o tempo que dedicamos a estas cousas para poder avanzar no coñecimento dos casos, non dos distintos expedientes. E nada, sigo simplemente deste error de exemplo, pero a realidade hoxe en día
e que se dá o que se dá e que os feitos son os feitos e son tozudos e nada, que esta é a situación que xa describín anteriormente e nada, simplemente quero rematar como comecei agora e agradecendo moito as constructivas intervencións que tiven por parte de todas as miñas compañeiras que respostaron ou que fixaron a súa posición con respecto á miña proposición. Moitas gracias. Gracias, señor Ferrón. Bueno, vamos a ver unhas cuantas cousas. Sempre para saber onde estamos hai que comparar co resto. Calqueira pode comparar co resto onde está na digitalización información aos veciños con respecto a este concello. E verá como o concello de Ribeira está moi por encima que outros concellos. Se ademais este alcalde, que xa ve que intenta tapar todo, é o que pide os fondos europeos para precisamente poder digitalizar e transparentar todo, bueno, cando menos non debo ser moi sospeitoso de intentar tapar información. Eu non sei como fai vostede ou non esa xestión. Eu lle digo que calquer expediente de obras, calquer concellal deste ayuntamiento, vai á señora representante funcionaria de obras e lle di quero ver unha licencia e non lle di que non a ninguén. Xa non chama nin ao alcalde. Xa non chama a un alcalde. Cuestión diferente é sacar determinada información do concello para o cual hai un procedimento que terá que solicitalo por escrito, etc. etc. Hai determinados expedientes que non pode ver unha persona allea ao funcionario sin estar presente, porque pode hurtar, detraer, sacar, perder un documento dese expediente, como pode introducir, cambiar un papel dese expediente. Por lo tanto, esa é a labor que un secretario, que un concello na súa labor de custodia fai que determinados expedientes teña que estar un personal municipal ao lado. Pero usted comprobará, se mañán vai a Mari Carmen, que así é como se chama a funcionaria de obras, le di a Mari Carmen, mira, quero ver la licencia de la gasolinera. E se non la tiene el jurídico, que non sei se la tiene, se sienta allí al lado de ella e la va mirando e non ten ningún problema. Por lo tanto, ese é o procedimiento habitual e, sobre todo, cando falan co alcalde que teñen algún tipo de problema, aí vai e inmediatamente se lle dá. Cuestión diferente é regular copias, outro tipo de cuestións que temos que garantizar determinados aspectos legais, en algún caso protección de datos, etc. etc. Pero non se nega nunca unha documentación dun expediente que haya en este concello. Por lo menos, desde que el malvado, según el señor Mariño, es alcalde. Por cierto, eu, despois de 8 anos de alcalde, xa me debe conocer máis ou menos todo o mundo, que debe estar preocupado de que vayan a conocer quen realmente é el. Pero bueno, a él sí, o que quere que me conozca usted máis. Eu estou encantado e xa verá como o tempo incluso lle vou a caer ben, porque son bo chico, que se dice normalmente. Mire, con respecto ao que me dixo o señor Pérez Barral, dúas cuestións. Para os técnicos de intervención e para o Concello é moito mellor e moito máis doado darllo en un PN digital. E máis, normalmente sempre se ofrece as dúas versións, o que pasa que por revisalo hai grupos que din, bueno, pois como den en papel, pero se usted pide esa documentación en digital, se lle vai a dar. Eu recordo que a señora García Pos era un amante do papel, non lle gustaba que lle deran, bueno, será por comprobar ou, pero sí, cando o pida, xa verá como normalmente o técnico de intervención ofrece as dúas versións. En canto aos bens e actividades dos grupos políticos, vanse a publicar. O que eu quedei é con, se non me equivoco, na última reunión, é que nos volvamos a reunir os portavoces para ver de que xeito se dá esa información. É dicir, se pode decir que a casa do señor Ferrón ou do señor Ruiz está no número 32 de tal, ou se pode poñer unha referencia catastral, ou se pode simplemente poñer que ten unha vivienda de determinado. Por lo tanto, a información é o que temos que manexar como se dá. Hai determinadas cuestións que entendo que, inda que son públicos, que a privacidade de cada un de nós tamén debe ser, é dicir, a min non é que me importe, pero tampouco me fai gracia que sepan o meu piso, por exemplo. Entonces, ahora, se el piso mide 180 metros ou 140, non me preocupa que o sepa a xente. Ahora, que é aquel
xa o saberán os meus amigos e seguramente os meus enemigos, pero o resto que se quede tranquilo sin ter que saber por donde, non? Pois nada, simplemente o que decíamos, gracias a Dios, hoxe, con respecto a Dusi vais a licitar dentro deste ano, este semestre vais a licitar todo o que é o pliego de un importante avance na digitalización e na problemática que aquí temos. E con respecto ao difícil que é aparcar e todo eso en Ribeira, o único que teño que dicir que hoxe aparquen donde aparquen, os veciños van a chegar aquí tranquilos, sin que un vehículo pois igual trunque a súa chegada ao Concello por pasarlle por riba. Para min é moito máis importante que a xente vaya segura a que outro tipo de cuestións, alá cada un cas súas preferencias. A miña é esa, e aquí han de poder chegar tranquilamente ao Concello, seguramente a través dunha peatonal ou de unhas aceras máis amplias. Dito iso, pasamos logo á votación da proposta do señor Ferrón. Votos a favor da mesma? Pois, en unanimidade, pasamos ás dúas últimas. Unha é do señor Vicente Mariño de Bricio sobre o destino da dedicación parcial proposta ao PBBI a ofrecer con carácter gratuito e bonificado plazas de aparcamento. Ten a palabra, señor Mariño. Señor alcalde, señor Ferrón, claro que le va a caer muy bien el señor alcalde. Claro que le va a caer seguramente muy bien al señor alcalde, porque el señor alcalde maneja el género literario del teatro muy bien, con lo cual lo aplica en este escenario que es el pleno, y entonces con ese género literario del teatro, manejándolo también con el señor alcalde, le va a caer usted muy bien, muy bien. Mire usted, esta moción viene a colación del último pleno. Tal como hemos redactado hoy, tras tener conocimiento del ofrecimiento realizado por parte de la alcaldía del Ayuntamiento de Ribeira de una dedicación parcial del 75%, dotada con 25.207,53 euros brutos anuales para cada uno de los grupos municipales que integran esta corporación local, el PBBI expresó en reiteradas ocasiones en el último pleno su renuncia a percibir esa cantidad de dinero, haciendo oficial la misma en un escrito de ratificación presentado el pasado 10 de julio al secretario municipal, en la que se concreta que ningún miembro, hay que repetirlo, ningún miembro de nuestra formación política que aceptaba dicha dedicación parcial, o mejor dicho, rechazaba esos 25.207,53. El Partido Barranza Independiente entiende que si el señor alcalde realiza esa propuesta, responde a que las arcas municipales gozan de muy buena salud y gozan de una buena dotación económica para que se pueda hacer frente con carácter anual al pago de esa importante cantidad de dinero sin que se resientan las arcas municipales. Nuestro partido, el Partido Barranza Independiente, entiende que Ribeira adolece de la atención o coberturas de otras necesidades que se puedan financiar con ese dinero que tan generosamente nos daba y nos ofertaba en esa propuesta de alcaldía el señor alcalde. Uno de los destinos de ese importe económico sería contribuir a facilitar el aparcamiento de vehículos en los parkings subterráneos existentes en el casco urbano. Como decía antes, a veces si tienen que venir a consultar algo al ayuntamiento, pues hay que facilitarles también que vengan a enterarse de las cosas del ayuntamiento, facilitándoles ese aparcamiento. Haciendo que tanto o bien la primera hora o bien una media hora, en su defecto, estuviera bonificada al 100%. En otras palabras, gratis. El objetivo que se persigue con esta medida pasa por apoyar al sector empresarial de nuestro municipio, en especial al comercio, en especial a la hostelería, y animar a posibles potenciales clientes que acudan a la ciudad facilitándoles aparcamientos en zonas céntricas y próximas a esos negocios, gente de las parroquias, gente que nos visita para que no escapen a otros lugares a comprar,
Bueno, pues todo eso que lo saben muy bien todos los autónomos que todos los días tienen que levantar sus persianas por la mañana y saben lo que cuesta ganarse a clientes, pues en eso estamos, en esa línea para hacer que la gente pueda dejar su coche y pueda acceder a comprar en ese negocio. En virtud de todo eso, nuestro partido, el Partido Barbanza Independiente, insta al acuerdo siguiente. Miren ustedes. Que se proceda, repito, para que quede bien claro otra vez, que se proceda a destinar los 25.207,53 euros brutos anuales que iban a gastarse en esa propuesta tan generosa hacia nosotros y que este grupo municipal rechazó al ofrecer con carácter gratuito o bonificado plazas de aparcamiento en los parkings subterráneos de nuestra ciudad a las personas, todas aquellas personas que realicen compras o consumiciones en los establecimientos comerciales y hosteleros de Ribeira. Incluso me atrevería a decir desde asuntos sociales o gente con algún problema para caminar, para deambular, que a lo mejor desde la Concejalía de Asuntos Sociales también se pudiera facilitar esa media hora o esa hora de parking para todas aquellas personas que a lo mejor económicamente no les viene muy bien y de esa manera pues podrían acceder a hacer una gestión aquí en Ribeira sin coste económico. Pues esto es lo que traemos este grupo para debatir con esta moción. Nada más. Gracias, señor Mariño. Grupos que deseen intervir. Señor Ferrón. Ben, a nosotros, en principio, nos estaríamos de acordo con calquera iniciativa que tendese a tomar, digamos, medidas de cara á facilitación do acceso ao aparcamiento por causas justificadas de distintas veciñas e veciños de Ribeira. Digamos que entendemos que o que debería de ser isto máis obxeto, a noso entender, é dunha proposta como máis amplia, máis conxunta, máis estruturada de cara a esta cuestión, non? Entonces que, bueno, de alguna maneira, entendendo o sentido desta iniciativa, creemos que debería de ser obxeto de máis unha amplia discusión, debate ou participación para ver como tratar dunha maneira integral toda esta cuestión dos posibles problemas de aparcamiento que pode haber no noso concello. E, non sei, en moitas ocasións, en este caso en concreto, igual non cabería facer unha solución a ese respecto, pero tampouco estamos de acordo con que cando se fagan achegas, cando se fagan axudas para determinadas situacións, que en algún caso destos que están dicindo aquí poden ser de carácter básico, se nos faga a todos os veciños por igual, independentemente das súas necesidades, independentemente da súa situación económica, independentemente da problemática de cada persoa en concreta, non? Entón, ás veces, non sei neste caso en concreto, habría que ver como se cristalizaría eso, pero ás veces as achegas, as aportacións económicas, digamos, lineais para todo o mundo do Concello por igual, cando a primeira vista poden parecer, desde o noso entender, poden parecer en primeira vista que sería o máis equitativo axudar a todo o mundo por igual, dependendo das situacións de cada un, e tamén este tema en concreto pode acontecer que así ocorra. Creemos que o goberno municipal, a corporación municipal, debe de estar especialmente preocupada porque aquelas persoas que teñan algunha problemática especial encontren as facilidades que de alguna maneira nunca van a axudar a solventar determinados problemas, pero si a solventar determinadas carencias de persoas de cara a facilitación dos servicios, como tamén neste caso en concreto sería a cuestión do aparcamiento, non? Entón, en ese sentido, bueno, pues sigo espreitante, escoitando as intervencións que van a seguir e esa en principio a nosa opinión a ese respecto. Moitas gracias. Señor Vázquez Covas. Gracias, señor alcalde. O señor Mariño, fai vostede unha proposta que, bueno, en principio detecta un problema que existe, suxire unha solución.
O que pasa é que eu non sei se vostede leu o informe que fixo o interventor, o que lle di como se fan esas cousas, non? Pois primeiro ten que facer, se fai por medio dunha subvención, que exixe a aprobación dunha ordenanza específica para o mesmo, que hai que facer unha convocatoria pública, que as empresas do parking poden ser entidades colaboradoras, en fin, todo eso hai que facelo, e tamén lle di que sería necesaria unha transferencia de crédito entre as distintas áreas de gasto, e que iso é unha competencia do Pleno, como xa temos feito aquí, pois outras veces. En fin, resumindo, que lle di que hai un procedimento ao que vostede non fai ningunha mención. Digo que a mí me parece un pouco unha pena, porque sendo un problema que existe, que todos recoñecemos que hai un problema no comercio local, que hai un problema de aparcamento, e que eso, o que vostede di, podía ser unha posible solución, pois eu o que atopo que é así un pouco a proposta que fai vostede, olvidarse de todo o procedimento, é un pouco efectista, diríamos que populista, que eu creo que pretende impresionar, chamar a atención, vamos, en resumen, pretende quedar un pouco ben, verdad? Claro, a min resultame un pouco sorprendente, señor Mariño, que vostede, que fixo parte do goberno do Partido Popular en este Concello e que formou parte da Xunta do goberno local no período 2011-2015, pois, en fin, se olvide de que hai un procedimento, non? De todas maneiras, xa lle digo que detecta un problema e que nós estamos dispostos a buscar unha solución. En ese sentido, hai tamén aquí unha enmenda que nos achegou o Partido Socialista Obrero Español, que é unha enmenda que trata o problema de maneira máis global, que fala de facer un plan de comercio, de elevar os orzamentos, de que se pode incluir, efectivamente, convenios para aparcamento, para que a xente que merque no comercio local ou que faga, en fin, uso da hostelería poida ter unha bonificación nos aparcamentos, é que nos parece unha emenda correcta e que sigue o procedimento. En ese sentido, xa lle digo que nos parece adecuada. Polo demais, pois nada máis. É unha posible solución. Nós levamos moitos anos falando de que hai que facer un plan de comercio, de que se poden incluir os aparcamentos, levamos falando de facer aparcamentos disuasorios que se levan feito, levamos falando de remunicipalizar o Centenario, levamos falando de un plan de transporte público, de reordenar o tráfico monumento, o tráfico na cidade, en fin, todo eso é tendente ao mesmo, e é que a xente viva na nosa cidade, que merque no noso comercio, que teña sitios adecuados para facelo, que poida aparcar, e, bueno, non teríamos ningún inconveniente votarlle a favor, pero nos parece máis axeitada a enmenda do Partido Socialista Obrero Español. Gracias, señor Vázquez Cobas. Señor Vil. Gracias, señor alcalde. Bueno, desde o Partido Socialista entendemos que as partidas municipais son para o que son, para cumplir a lei e sin máis. Esta proposta que nos acompaña, o PBI, non se pode realizar da forma exposta por o señor Mariño, sin procedimento adecuado, polo que presentamos unha emenda de sustitución. Visto o informe do interventor municipal sobre o asunto en cuestión de data 15/7/2019, temos a ben presentar o seguinte: que o Concello de Ribeira elabore unha ordenanza reguladora para a súa aprobación vía orzamentaria, un plan de comercio local consensuado co sector, no que se inclúan, entre outras medidas, vantaxes ou incentivos no aparcamento daquelas persoas que son usuarias do comercio ou a hostelería local. Moitas gracias. Señor Doval, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Boas noites. Como é a primeira vez que estou aquí, quería felicitar aos grupos políticos que sacaron a representación do Concello, ao PBI, ao PSOE, ao Bloque, a Suma Ribeira, e tamén acordarme do IPR e de Ciudadanos que fixeron un bo traballo polo pueblo. Con relación a esta emenda, a mí me parece unha demagoxia o que está presentando o señor Mariño. Eu tiña aquí unhas palabras para comentar, pero en vista do que escoitei por aquí, me sumo totalmente en las palabras que ha dicho el representante del bloque y me mantengo en que es más correcta la enmienda que propone el PSOE que la que propone el señor Mariño. Señor Mariño, para rematar.
señor alcalde, señor Surso, así como estaba hablando en mi presentación, en nuestra presentación de la moción, estaba ampliando ya, porque sobre la marcha ya me estaba dando cuenta también de que hay gente con problemas, simplemente, como usted sabe, para deambular, con problemas para acceder. Hay gente que, oye, que nosotros le podemos poner un parking en el cementerio, como ponen algunos, pero a veces no es tan fácil llevar las bolsas del mercadillo hasta arriba, ¿no? Entonces, claro, hay gente que no anda tan bien como usted y como yo y como el señor alcalde. Entonces, el señor alcalde va muy rápido, pero entonces hay gente que esa gente tenemos que ampliar seguramente esto, pues le doy la razón, y llegar también, aparte de la gente que hace una consumición en la hostelería, la gente que hace que compra un pantalón, cualquier cosa, aparte de eso también habrá que llegar a esa gente que tiene, a lo mejor, con una dificultad médica, ¿vale? Entonces, lógicamente, pues sí estamos abiertos a ampliar esto. El señor Cobas del BNG dice que yo soy muy populista. Populista, hablando de populistas, sí que es usted. El que aquí, y dice que yo quedo muy bien con esta moción. Pues no sé, eso lo dirán los vecinos, en tiempo y forma. El único que ha quedado muy bien en el último pleno es usted. Nuestra preocupación es esta, en concreto. Después, la suya y de otros grupos pueden ser otras. Nuestra preocupación es el acceder a ese parking y dar esa facilidad de aparcamiento gratuito esa hora o esa media hora. Por lo tanto, le repito que el que quedó muy bien es usted. Señores concejales, y sobre todo me refiero a los partidos de siempre, ustedes llevan mucho tiempo repartiéndose y hablando de Ribeira, mucho tiempo. Pero lo han hecho tan bien, que han tenido, el pueblo de Ribeira ha demandado otros partidos. Y aquí, en este pleno, se sienta un partido, Barbanza Independiente, con 3.800 largos votos, con 7 concejales, y un partido como Suma Ribeira, con un concejal. Algo habrá ocurrido aquí en estos últimos años para que estos partidos hayan surgido. Y han surgido porque a veces, claro, tenemos un equipo de gobierno con un alcalde que preside este pleno, que a veces, si me permite la expresión, señor alcalde, a veces nos engatusa de tal manera a todos, que al final la gente de Ribeira ha visto que se le han aprobado, como decía en campaña, casi el 75% de las mociones y de puntos en estos últimos 4 años. Algo habrá ocurrido aquí para que el señor alcalde enamore a todos los grupos. Algo habrá ocurrido. Algo habrá ocurrido. A mí, desde luego, aún no me ha enamorado. Es más, el señor alcalde en el último pleno ha dicho que ni conmigo ni un café. O sea, a mí aún no me ha enamorado. Me enamoró en su día. Bueno, señores, el Partido Popular ganó las elecciones. Y todo el resto de grupos que se sientan en esta sala han bajado. Nosotros hemos conseguido, como decíamos, casi 4.000 votos. Señores compañeros de la oposición, señores del BNG, señores del PSOE, en la vida se cometen muchos errores. Igual que yo he cometido en su día el error de haber ido en la lista del señor Ruiz. Es un error, lo admito, es mi error. Ustedes también admitan, digo yo, que han cometido el error en el último pleno de aceptar unos sueldos que yo creo que ha sido un error. Y si no, escuchen lo que está diciendo el pueblo de Ribeira. A mi entender, yo admito mi error haber ido con el señor Ruiz. Ustedes admitan lo que quieran. Ustedes que presuponen y que presumen, pero digo presuponen porque el verbo puede tener su lectura, que presumen de que ser de gente de izquierdas, están ganando más que algún funcionario de este ayuntamiento. Y ustedes tienen que, muchos de ellos, todos los funcionarios, señor tienen Marín, que cumplir fichando, ya voy. A la cuestión. Tienen que cumplir fichando a las horas. Eso pudo decirlo en el pleno anterior. Vale. Ahora justifique y ahora por qué quer que vayan esos cartos. Muy bien.
El Grupo Municipal del Partido Balanza ha visto la enmienda que ha formulado el Partido Socialista. Nuestro partido ha presentado esta propuesta consistente en destinar la partida presupuestaria resultante de nuestra renuncia a percibir algo más de 25.000 euros anuales en esa dedicación parcial ofrecida por el alcalde para que sea destinada al reparto gratuito de tickets de media hora. Haciendo números, en más o menos una hora, €1, daría para 50.000 tickets de media hora. Mire qué populista soy, señor Cobas. Que quede claro que nosotros proponemos un plan para facilitar el aparcamiento en Ribeira. La pregunta que les hacemos a los señores concejales de esta corporación, así como al resto me refiero al gobierno, es: ¿están de acuerdo en repartir esos 50.000 tickets de media hora? ¿Sí o no? Mira qué pregunta tan sencilla. Si los ediles del PSOE, me adelanto, dicen que no, ustedes también, del señor Cobas, dicen que no, desde el PBI creemos que se están equivocando de dirección. Están haciendo la oposición a los que también somos oposición y no se la están haciendo al gobierno, que es lo que debería ser. El otro día tamén me lo decía el señor alcalde a mí. Remate, señor Mariño, son 3 minutos, vale, non é a comparecencia do señor Mariño. Espere, señor, ya acabo. Debe saber que la dedicación parcial que ha aceptado su partido, perdón, señor alcalde, que ya sabe que me extiendo a veces un poco, pero nada más, ya acabo. Non, esténdese usted como unha persiana. Hablando, bueno, bien. En caso de que quieran aceptar presentando esta enmienda a la propuesta del partido, estaría dándome la razón respecto a las sospechas que tenemos de que con el ofrecimiento de esta debida y esta dedicación parcial, al final me van a permitir que es una compra de favores. Señor Vilas, permítame decirle que lo que ustedes piden con su enmienda es darle una vuelta a nuestra moción. Lo único que buscan, me da impresión, es enredar. Dejen de hacernos esta oposición. Y ya, para ir acabando, ponerse a elaborar esta ordenanza reguladora, como dice usted, señor Cobas, para su aprobación vía presupuestaria, daría vueltas y vueltas. Por ello demandamos el apoyo del Partido Socialista y de los demás grupos. Votar en contra de ella o abstenerse solo sería entendido por los ciudadanos que van a votar en contra de unas medidas que van a su beneficio. Nada más. De esta manera, ya acabo, señor alcalde, contribuimos a mejorar la riqueza de nuestro ayuntamiento, favoreciendo a todos los comercios, favoreciendo a la hostelería. El ayuntamiento puede hacer otro tipo de convenios y ayudas igualmente con la asociación de empresarios, que está muy bien, pero son sumandos distintos. Y para acabar, para que ya no me diga más el señor alcalde, lo que proponemos es muy claro, resumiendo, un convenio específico únicamente para subvencionar el coste del aparcamiento. En otras palabras, el dinerito, señores, el money, que iban a dar al Partido Barbanza Independiente, que vaya destinado únicamente ese dinerito a subvencionar el coste de parking, con un convenio, repito, específico. Nada más. Y sintiéndolo mucho, señor Vilas, no le acepto esa enmienda. Vamos a ver, señor Mariño. Ya está. Vamos a ver. Eu non vou a decir que a usted non lle preocupa baratar o parking ou dar facilidades para o parking. Aquí o que escoitei a todos os grupos é o método ou o que vostede está intentando utilizar. Primeiro, a posibilidade de facelo e o trámite de facelo é o mismo que aprobar uns presupuestos. É dicir, traelo a pleno, aprobalo en pleno, exposición pública, 15 días, e vostede dide de traelo de unha partida que é unha partida que non é como outras que se sabe o gasto final do ano, co cual non se sabe se a final de ano serán necesario ou non eses cartos para que a partida non teña que utilizar fondos vinculados de outras partidas. Por qué? Porque con 10 plenos que se pudera haber pola razón que fora, pois esa partida non sabemos se vai a ser un sobrante ou non vai a ter eses cartos. Pero que o trámite que vostede pon é un trámite que é o mismo que aprobar os presupuestos. Eu estou entendendo aquí algo que está falando de incluir un plan de comercio, que é moito, é un plan de hostelería que é moito máis amplio que demagógicamente decir, yo renuncio a isto e que yo den a isto. Que vostede o pode facer, pero ten que escoitar que é unha demagogia total porque o trámite é o mismo que aprobar os presupuestos, co cual supoño que cando nos presupuestos, porque o meu grupo vai a votar a favor da emenda, tramañamos un plan de comercio local que incluya
medidas como a súa e moito máis, espero que vote a favor. Espero. Por qué? Lle estamos dando o que vostede pide, pero moito máis. Porque o trámite do que vostede está a falar ahora aquí é un trámite absolutamente non só farragoso, senón habría que aprobar a ordenanza. Que tipo de consumición nunha hostelería dá lugar a media hora? Porque casi podemos aprobar xa darlle directamente pagarlle o café aí no Golfos. Vai a salir no mesmo, igual o prefieren. Por qué? Porque solo llevamos a incentivar a quen vai a un parque. Igual yo temos que incentivar a todos os ciudadanos. Usted, por ir aí a tomar o café ao Golfos e non ir á Plaza do Centenario, tiene usted medio euro del ayuntamiento para tomar su café. Por que non? Co cual, se usted pensa un pouco, non é que usted haya cometido un error vindo comigo na lista. O error cometino eu dándolle a oportunidade de decirme que sí. Claro. O sea, as cousas hai nas que medir de error en error. Entonces, xa que hoxe estamos diante de todo o mundo falando de errores, evidentemente, o error non me foi tan mal desde que está vostede tamén fora, facéndome a contracorriente, xa cando estaba dentro, e agora que, polo menos, vai nun partido que é diferenciado ao cual era o seu, e xa, desde dentro, estaba intentando que non lle daran votos a quen é alcalde. Polo tanto, mire, eu creo que está bastante claro todo o que aquí se falou, é só dicirlle unha cousa. O aparcamiento está ao lado do cementerio. O que aparca no cementerio non se preocupe que non vai a beber nin a comprar nunca máis. Polo tanto, a xente donde lle deixamos aparcar é ao lado do cementerio. Eu espero que os ciudadanos de Ribeira sigan aparcando ao lado do cementerio, cantos menos podan aparcar no cementerio, moito mellor, porque dali non se move nin Cristo. Vale? Entonces, dito isto, o que corresponde é votar a emenda presentada polo Grupo Socialista e, polo tanto, solicito os votos a favor da mesma. Votos a favor da emenda presentada. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada por 8 e 4, 12, rexeitada por 7 e unha abstención. E queda un punto máis, que é unha proposición presentada polo señor Mariño de Bricio relativa a demandar de Portos de Galicia, solución ás demandas presentadas polos traballadores da estiba e consignatarias. Ten a palabra o señor Mariño. Señor alcalde, bueno, vamos a ir recortando algo, porque yo también creo, haciendo memoria, aquí hace unos años también, cuando usted y yo estábamos juntos, se paraba para tomar algo. Ahora ya no se para, ya no hay interrupción. La moción... No, señor Víctor. La moción, como está presentada aí, nos hace referencia... No DOGA, do 12 de xuño de 2018, publicouse o anuncio de exposición a efectos de prazo para examen de expediente e formulación de alegacións ao proxecto presentado pola empresa Alimentos Club del Sur, Sociedade Anónima, para ocupación dunha parcela de 1.500 metros cuadrados, con depósito de contenedores destinados ao almacenamento frigorífico de produtos alimentarios perecedoiros no porto de Santa Uxía. Somos perfectamente conscientes que a actividade vencellada ao mar é o eixo económico máis importante de Ribeira, por parte de empresarios que resultarán afectados na continuidade da súa actividade pola devandita concesión que puidera outorgarse na referida zona portuaria en relación ao proxecto e solicitude presentada. Procederon a presentar en prazo as alegacións pertinentes a fin de que a concesión non perturbe o desenrolo da actividade de carga e descarga de túnidos. Os traballadores afectados deste sector comunican que o proxecto para ocupación de 1.500 metros cadrados no porto cos contenedores vai supor unha maior ocupación e atranco de espazo, ao precisar máis superficie do porto sen ocupación para posibilitar a manobra do transporte pesado que tería que cargar e descargar os contenedores e que realmente o proxecto non se axusta á realidade de superficie a ocupar. E así que a ocupación da que estamos a falar, ademais de crear un problema para a descarga de túnidos, a actividade propia do período comercial, pode supor unha disminución das descargas e, consecuentemente, afectaría tamén a reducción do emprego vencellado ao sector. Facemos tamén fincapé no importante impacto, importante isto tamén,
importante impacto visual que vai supor o depósito, facendo unha comparativa de ocupación solicitada con un edificio de 4 plantas e 110 metros de longo, o que suporía que serían perfectamente visibles a moita distancia. Os estibadores consignatarias considéranse abandonados por Portos de Galicia, xa que levan tempo solicitando aumento de espacio e mellora das instalacións para o desenrolo da propia actividade. O espazo, como todos vostedes saben, o espazo disponible nos muelles non é suficiente para realizar a actividade que lle é propia, cumprindo cas medidas de seguridade na normativa vixente, como despois lles explicarei. A vista da exposición de motivos, o Partido Barbanza Independente solicita o apoio dos membros da Corporación Municipal para o seguinte acordo. Primeiro punto. Demandar a Portos de Galicia que dé solución ás demandas presentadas polos traballadores da estiba e consignatarias. Implementar, segundo, actuacións que incrementen a actividade de descarga no muelle de Ribeira e favorecer así o incremento do emprego de estibadores, grúas e transportistas e demais que falarei despois. Non autorizar ocupacións do porto comercial que supoñan unha merma ou obstáculo de actividade que ali se ven desenrolando, cun almacenamento de contenedores frigoríficos, cando ese depósito pode realizarse nun recinto fora do porto. Nada máis. Gracias, señor Mariño. Os grupos que deseen intervir, señor. Sí, en principio nos parece ben o espírito desta proposta que se presenta, da proposición que se presenta que se acaba de presentar. Hai algunha, creo, emenda tamén presentada a esta proposición, e entón estarei atento aos argumentos que se hagan no debate con respecto a isto. E nada, como xa se falou anteriormente da postura de Portos de Galicia, que decir eu do pouco coñecemento que teño de Portos de Galicia das últimas actuacións que nos ten agasallado, pero igual estaría pouco institucional a miña postura se eu dixera algunha cousa respecto desto. Creo que ás veces nos pasou a moitos veciños do Concello de Ribeira, tamén con outra institución que é a demarcación de costas, que creemos que ás veces parece que lle sirve como dicindo que non dependan directamente eles dos votos da vontade política dos veciños do Concello de Ribeira ou de outros concellos, que parece que hai institucións, que hai organismos que non se sinten interpelados polo sentir da cidadanía. E isto non debería ser nunca así. Entón parece que se nos presentan como organismos independientes que non dependen de ninguén e que van facer isto porque entra dentro das súas competencias. En fin, as cousas non deberían acontecer desa maneira e, en todo caso, non se nos debería intentar nunca convencer as veciñas e os veciños de que isto parece como cando empezamos, discúlpeseme a comparación, a simple comparación que vou facer, pero cando se empezou con isto de hai anos da entrada no mercado común europeo, na Comunidade Europea, se nos decía, cando algo nos caía ben ou nos era caído para a vontade da maioría da cidadanía, en parte importante, decir, isto ven de Europa, e entón temos que calar todos por isto, e isto ven de portos, e isto ven da demarcación de costas, e en fin, os calificativos uns ten que reservar igual para despois comentalo en outro ambiente cando acabe esta sesión, pero non son vos calificativos que merecerían ese tipo de actuacións, non? Entón se nos presentan tamén este tipo de actuación por parte, en este caso, de Portos, e creemos que se debería de ter moito cuidado e moita sensibilidade por parte de todas as institucións e todas as administracións antes de facer unha proposta feliz, de consultar moito este e outros concellos, porque son os máis próximos aos cidadáns, e de alguma maneira
facer unha interpelación e unha reivindicación política que supoño que xa levará facendo durante moitos anos o alcalde deste concello, os sucesivos alcaldes deste concello, en canto a que que se teña unha coordinación política e unha coordinación de actuación por parte das distintas institucións, que a mellor só ven unha parte das actuacións, en este caso Portos de Galicia, desde a súa perspectiva, pero non se ven desde outras perspectivas, e claro que sí que non sei non me podo evitar decir que tamén tuvo a feliz idea Portos de Galicia, e perdón se me salgo de tema, pero por moito pouco tempo, de querer decir que o sitio máis adecuado de todo o Concello de Ribeira para poñer unha nova depuradora de Mexillón resulta que era xusto no Porto de Castiñeiras. En fin, contaríamos ese chiste de que estaba un campo de fútbol con 100.000 personas e a un paxaro se tocou a propina, non? Dicindo, por que me caería a min? E entón que Portos de Galicia creemos que tamén, e isto un pouco que se debe interpelar con respecto a isto, e eu supoño que o Concello intentará facerse valer a súa opinión diante de Portos de Galicia, de que hai posturas que creo que non están ben avaliadas e que se nos están plantexando ou se nos mal diserimos as veciñas e os veciños como unha intrusión, unha agresión, unha certa agresión por parte de institucións que deberían de mirar moito polo ben de todos e polo ben de toda a veciñanza e polo ben tamén das actividades comerciales, e parece que, desde logo, non están tendo moito tacto en moitas ocasións por actuar, e este é un caso máis disto. Moitas gracias. Gracias, señor Vázquez. Gracias, señor alcalde. Bueno, quero facer unha especie de lembranza porque no pleno de abril de 2015 a señora doña Herminia Pouso defendeu en nome do Partido Popular unha moción sobre o contingente libre de arancéis de lomos de atún para o sector conserveiro. Dicía ela que debíamos de apoiar a importación de lomos que viñan de outros países para as conservas. Isto tiña un apoio de Anfaco, que eran os conserveiros, que estaban a favor, porque dicía que necesitaban os lomos para ser competitivos, pero tiñan o voto en contra do sector pesqueiro, porque eles dicían que non facía falta importar estes lomos, porque eles eran quen de suministrar as conservas o atún que precisaran. Lembro que en aquela sesión puxemos reparos a esta moción IPR e o BNG, porque nós pensábamos que o atún enteiro exixe que se contraten operarios para a descarga, dicíamos nós, que se contraten operarios para as fábricas, para limpiar o atún, para preparalo, para procesalo, para facer os lomos. Mentres que a importación de lomos que xa viñan preparados de países con condicións laborais precarias, algúns deles con denuncias ante a Organización Internacional do Traballo por emprego infantil, como é o caso de Tailandia, por exemplo, que non tiñan unhas condicións sanitarias adecuadas, que non se sabía en moitos casos o orixen desa pesca, pois nós puxemos todas estas trabas e nos dicían que nós non estábamos moi ben informados. E agora lle quero decir a señora Herminia Pouso que os lomos de atún, que xa levan anos entre nós, pero agora xa están aquí, pero están aquí en contenedores no noso porto, están poñendo trabas ás descargas, como nós dicíamos daquelas. Verdad? Porque claro, tal e como dicíamos daquelas, pois cada vez o contingente é maior. Cada vez o contingente é maior. Entón hai empresas que legitimamente creen que é un bo negocio, como é o caso de Alicrusa, que é unha empresa adicada ao almacenaxe frigorífico de túnidos, entre outras actividades, que é a que presenta este proxecto no Porto da Pobra e no Porto de Ribeira. Teño que dicir que esta empresa no ano 2018 obtuvo da Xunta de Galicia unha subvención de 930.000 euros para optimización dos seus procesos e sistemas de xestión no tratamento dos túnidos. Claro, estamos falando de unhas concesións no Porto da Pobra e no de Ribeira que xa foron aprobadas, Cuidado, non é que vayan a pedir unas e xa están aprobadas.
Claro, ademais agora, a máis da subvención, agora lle van dar 1.600 metros na Pobra, 1.500 en Ribeira. E, bueno, xa falaron vostedes aquí, 12 metros de altura, en fin, unha auténtica barbaridade, na miña opinión, na opinión do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, desde todos os puntos de vista, tanto ambiental, paisaxístico, como de traballo, condicións, etc. Bueno, a instalación está claro que reduciría enormemente a área de traballo e de tránsito no Porto de Ribeira. E compre destacar que se isto se concede, que se isto se pon a funcionar, porque xa está concedido, que darían situacións como que ao mesmo tempo e no mesmo lugar poden estar movéndose camións abertos que transportan túnidos, cintas transportadoras, contenedores, diversos aparellos mecánicos, guindastres, en fin, que están xa ocupados na descarga, claro. E claro, isto está compaginado cos coches particulares, cos camións que levan suministros aos barcos, con todas estas cosas, non? Toda esta actividade, que xa é complicada na actualidade, pois tería que desenvolverse nun espacio considerablemente reducido, porque se concedeu un área de 1.500 metros a esta empresa Alicrusa, ¿no? Que é para almacenamento. E isto é moi importante porque o problema, baixo o noso punto de vista, non é a carga e a descarga, o problema é o almacenamento. Porque que ocorre nos portos? Estamos ca polémica de sempre. Os portos para que son? Para as actividades que son propias, carga, descarga, estiva, recibir mercancía, dala, ou para crear ali almacéns? Pois ben, pois no Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego pensamos que este tipo de almacéns non teñen que estar colocados nos portos. Este tipo de almacén podíase colocar en calquer outra zona de Ribeira, nun polígono industrial, por exemplo. Porque todos sabemos que a xente fala de que os contenedores son o futuro. Chega un contenedor refrigerado, chega a cabeza tractora do camión, o coche, o leva. E se almacena en un polígono. Por que ten que ser no porto? Sabendo que o porto de Ribeira ten moi poquinho espacio, é menor incluso que o da Pobra. Este tema xa foi levado por o Bloque Nacionalista Galego no seu grupo parlamentario ao Parlamento de Galiza. A nosa diputada Monse Prado veu aquí, estuvo na Pobra, colocaron unhas vallas no suposto sitio que se vai a colocar o almacén este, fixeron a proba con os camións e non daban a volta. Os camións non tiñan maniobrabilidade. Os camións que están descargando agora non podían maniobrar aí, se se fai eso. Por iso lle digo que nós queremos que ese almacenamento se pode facer en outro sitio, e non no Porto de Ribeira, que ten moi pouco espacio disponible. Entrando xa nos acordos que nos di o señor Mariño. O punto 1, sin problema. O punto 2, sin problema. O punto 3, señor Mariño, me parece que é usted un pouco tibio, porque vostede lle pon aquí unha condicional que fai que non estea moi claro. Porque vostede di non autorizar ocupacións do porto comercial que supoñan unha merma ou obstáculo da actividade que ali se ven desenrolando. Pois, señor Mariño, Porto xa dixo que non supone nada, non é ningunha merma, ningún obstáculo. Entonces, eu lle quero pedir que, se lle parece, se suprima isto e que quede así. Non autorizar ocupacións no porto comercial cun almacenamento de contenedores frigoríficos cando este depósito pode realizarse nun recinto fora da zona do porto. Sería retirar esa condicional que vostede pon. Teño que dicir tamén que hai unha emenda que se nos deu hoxe do Grupo do Partido Popular para que nos adiramos ao recurso que puso a Xunta de Goberno Local. Home, señor alcalde, é un pouco triste que nos enteremos hoxe, cada día da emenda, de que a Xunta de Goberno Local puxo un recurso
tuvemos reunións, pudimos habernoslo comentado. Este é un tema candente, un tema que, en fin, que afecta dunha maneira fundamental a Ribeira, o que pode afectar. Non é unha emenda de sustitución. Eu non creo que sean incompatibles as propostas que fai o PBBI que propón vostede na súa emenda. Eu casi diría que se podían engadir, inda que o mellor podía ocupar o puesto o punto 1, podía ser tranquilamente que propoñen vostedes. Porque hai unha diferencia. Esta é unha moción que se apoiamos, é unha moción política, é unha moción dos grupos políticos, mentras que a moción súa é unha moción administrativa, digamos, un procedimento administrativo, é un recurso, e a nós o que nos interesa, que estamos de acordo, porque eu alín, e prácticamente a maioría das cousas que dixen aquí están reflexadas en ese recurso, pero isto é unha moción que presenta un grupo político, é unha moción política, mentras que o que vostedes nos ofrecen que nos adhiramos é unha cousa administrativa a un recurso, a unha concesión que, repito, xa está concedida, que tamén nos adherimos. Entonces, pódense unir por unha parte que se mostre o rechazo dos grupos políticos e por outra parte nos adherimos ao recurso que presentou a Xunta de Goberno local. Non a vexo incompatible, se poden engadir ao mismo. Home, e tamén teño que dicir unha cousa, señor alcalde. Portos, Xunta de Galicia, Partido Popular, todo é o mismo. Claro. En goberno municipal, todo é o mismo. Claro. É un concede, e ora o recurso, en fin, que creo que está claro que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista e o Bloque Nacionalista Galego non estamos de acordo en que se convirta o Porto de Ribeira en un almacén, en este caso é de produtos ceitúnidos, que vai crear moitísimos problemas e que queremos que se pode facer fora. Vai nada, moitas gracias. Ojalá Portos e o Concello foran o mismo e tuveramos esa competencia. Desgraciadamente non a temos. E a veces os intereses non confluyen. Señor Vilas, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, vista a proposición do Grupo Municipal PBI, desde o PSOE, desexamos comentar que temos coñecemento de que a empresa Alimentos Cruz del Sur S.A. decideu desistir da concesión de Portos de Galicia para a descarga de túnidos mediante o posicionamento de contenedores reefer tanto no Porto de Ribeira como no da Pobra do Caramiñal. Esta decisión foi tomada debido á presión social dos consignatarios e estibadores destes dúas localidades. Estes e outros procesos de descarga, así como a potestade para permitir pertrechados de buques no noso porto, estaría regulado adecuadamente se a competencia fora nosa. Polo que reitero unha petición anterior neste pleno e que é unha medida que levábamos no programa electoral sobre a conveniencia da autoridade portuaria propia, unido a un plan director do Porto de Ribeira. Temos coñecemento desta emenda, estamos a favor da proposición, pero creo que deberíamos esperar a contestación do recurso de reposición presentado. Gracias. Gracias, señor Vila. Señor Doba. Gracias, señor alcalde. Bueno, con relación á proposición, comentamos que despois de estar reunidos cos consignatarios, cos estibadores e con representantes da Xunta, na primeira ocasión que hemos tenido, en sesión ordinaria, a Xunta de Goberno acordou presentar un recurso de reposición ante a Consellería do Mar da Xunta de Galicia e Portos de Galicia, presentando, entre outras, 7 alegacións daqueles lle damos parte a todos os partidos, e non vou repetilas agora unha a unha, pero entre as alegacións había o de dar a solución ás demandas presentadas polos traballadores de Estiva e os consignatarios, e tamén non autorizar a ocupación do porto comercial que supoña unha merma das actividades que ali se ven desenrolando. En vista de a súa proposición, presentamos esta emenda de sustitución aos puntos 1 e 3. E si estamos de acordo con punto número 2, que votaremos a favor. Señor Mariño. Muchas gracias, señor alcalde.
Antes de nada ya, porque después me alargo y se corta la intervención, estoy de acuerdo, señor Cobas, con esa remodelación, o como le queramos llamar, a ese punto 3, tal como usted lo enuncia. Estaríamos de acuerdo, manteniendo, lógicamente, el primero y el segundo punto nuestro, y el tercero con esa remodelación que usted me dice. Y la enmienda que, señor Doval, usted me propone tan cerca aquí, no tengo inconveniente en incluirla, siempre y cuando vaya en cuarto lugar. Bueno, pero manteniendo nuestras propuestas. Señores concejales, estamos hablando de que Puertos de Galicia, me atrevería a decir, y voy a explicar por qué, en connivencia, en algún modo, con el actual equipo de gobierno y su alcalde, pretenden traer un gran problema para los estibadores, para las consignatarias y para toda la gente de Ribeira. Es bien cierto, como dijo el señor Doval, que hay un recurso de reposición. Pero mire, ya que son ustedes tan listos, han presentado ustedes en el registro el 19 de julio de 2019 a las 12 horas 48 minutos 19 segundos el recurso en el registro. Y nosotros hemos presentado nuestra moción el 12 de julio. Nos hemos adelantado, pero les doy la enhorabuena porque gracias a nuestra moción ustedes se han movido y han puesto el recurso de reposición. Pero aún es más, digo yo, ¿qué intereses puede haber por ahí cuando esto ya estaba expuesto, como yo creo que de alguna manera lo estaba diciendo el señor Cobas, desde o 12 de junio de 2018? Ya estaba expuesto desde aquella. Y ahora ha tenido que venir el Partido Barbanza Independiente para poner la maquinaria de este equipo de gobierno en marcha y que hagan este recurso de reposición. Yo, no sé lo que dirán ustedes, pero yo lo veo algo raro. Que toda esta superficie se ocupe, como dice el señor Cobas también, en Puerto Seco, pagando, estaba yo viendo en alguna documentación por ahí, cerca de 7.000 euros masiva, lo veo un poco raro, y lo veo un poco raro, ¿saben por qué? Porque el bar que está allí, casi está pagando, según tengo entendido, casi una media de 1.000 euros mensuales, más un 3% de beneficio, más luz, más agua, como no podía ser de otra manera. Estamos hablando del simple bar sobre unos 15.000 euros anuales. Y estos señores pretenden cobrarle simplemente por toda esa superficie, que estaba, como bien el señor Cobas estaba diciendo antes, 7.000 euros. Yo creo que aquí hay algo raro. Pero bueno, ¿saben ustedes que si derivamos la descarga de túnidos a otros puertos como pueden ser Marín, García, puertos que dependen de puertos del Estado, ¿vale? Pero también peligran aquí, hay que ir más allá, dar un paso más, y pueden llegar a peligrar puestos de camioneros, puestos, aparte de los estibadores, puestos en la conserva, porque no le quepan a la menor duda a todos ustedes que si aquí hay dificultad con este tema para descargar túnidos, los barcos irán a descargar a otros puertos, con lo cual, si esos puertos ofrecen cerca terrenos para que se puedan instalar algunas conserveras, pues lógicamente también se pondrá en peligro eso. Por lo tanto, nuestras propuestas son muy concretas, por eso decía de mantener nuestros puntos. Nosotros apoyamos con nuestra moción a estibadores, a transportistas, a conserveras, a consignatarias, a todo el pueblo de Ribeira. Por eso agradezco que la maquinaria del equipo de gobierno se haya puesto en marcha, porque a lo mejor el señor alcalde se dedica a estar por ahí en muchos eventos, inauguraciones en Ribeira, inauguraciones fuera de Ribeira, y a lo mejor se despista en estos temas, y esto hace que nosotros hayamos motivado que ustedes hayan puesto este recurso de reposición, ya que ustedes con nuestra posición se están moviendo. La descarga de túnidos más almacén de contenedores no son compatibles, como estábamos diciendo hasta este momento. La descarga en Ribeira ya está complicada por el ancho del muelle, señores, obligando a los camiones a situarse en una forma determinada en paralelo para no poder colocar cintas para descargar bodegas simultáneamente. Es más, yo iría más reclamando a Puertos, a Puertos de Galicia, que hay un punto de descarga en el puerto de Ribeira, que está hoy en día ocupado por barcos de desguace. Ahí también tenemos que incidir, y también nuestro grupo quiere incidir en eso, que desplazando esos barcos de desguace a otros puertos, tendríamos ya para 3 barcos de descarga, que actualmente solamente hay 2 puntos de descarga. Nada más, ruego el apoyo a todos los grupos. Y nada más, muchas gracias. Puedes callar. Bueno, vamos a ver.
simplemente decir que efectivamente hai unha concesión aprobada. A información que daba o señor Vilas creo que é unha información importante, pero administrativamente hai unha concesión aprobada. Polo tanto, a única vía de solución é presentar un recurso como se fixo. E ese recurso, evidentemente, ten tanta carga política, porque ademais creo que está suficientemente documentado e explícito, e ten tanta carga política como dous puntos que aquí se presentan. É por eso que se propón a sustitución desos puntos. Entre outras cousas, porque este recurso é elaborado por eles mesmos, con signatarios e estibadores. Cando nós o aprobamos na primeira comisión de goberno hábil desta legislatura, aprobamos presentar o recurso de reposición, que se presenta unha semana aproximadamente despois. Entre outras cousas, aparte de corregir algunhas cousas, tradúxose ao galego, etc. etc. Pero a acción do goberno é anterior á presentación desto, o cual tampouco tería ningún problema, porque aí está a hemeroteca para ver que me reunín 2 veces cos consignatarios, unha vez directamente cos traballadores da estiba, e que fixen as gestións que puden sobre un feito administrativamente non firme, pero sí tomado, que era esa concesión. Por lo tanto, eu creo que fixemos o que debíamos, e por eso o que propoñemos, que é moito máis importante que esta presentación dos recursos sea avalado por todos os grupos, e non só polo goberno local. Efectivamente, é posible que cometera o erro de que esa presentación non fora previamente falada para que xa a Comisión de Goberno acordara o que previamente os grupos de forma unánime desexaran. Pido disculpas, é evidente o que dixo o señor Covas. Pero, bueno, non diga tantas cousas, nin vaya tampouco ás hemerotecas, porque ao final van a decir que o estou comprando ou ese tipo de cousas, ou que lle dixen eu a donde tiña que ir. Non vaya a pensar algún que vostedes non ten independencia e que eu os teño aducidos en ese encanto que me dan con las masas, pero bueno, intentaré seguir conservándolo cando menos. Pero bueno, dito eso, vamos a someter a votación o que é a emenda. A emenda que está presentada, que é a emenda do Partido Popular, posteriormente. Non acepta o que dixo antes o compañero Covas? Vamos a ver, ele o acepta, eu creo que é redundante. Eu creo que cando está máis explícito en punto por punto todas as queixas deste Concello e cando administrativamente é a solución que ten. A moción, claro que ten unha componente política, pero a mesma ten a presentación dese recurso. Exactamente a mesma. Exactamente a mesma. Por eso pensamos que é innecesario esos puntos se aceptamos o que é a emenda que nos presentamos, que é un recurso. Que se tal o leemos para que vexa que recolle todas e cada unha das súas inquedanzas. Señor alcalde, con su permiso. A ver, porque como pase un minuto máis, nin a votamos. Estamos de acuerdo, para que quede bien claro, dando la redundancia que dice usted, que el punto tercero apoyamos tal como está, como lo ha redactado el señor Covas, y la enmienda que usted propone, no lo consideramos enmienda, lo ponemos como punto cuarto, pero manteniendo nuestro punto primero, nuestro punto segundo, el tercero, tal como está redactado en el bloque. Gracias, señor Mariño. Eso que usted propón. O que estou propoñendo é que se vote a emenda tal como marca o regulamento. En función deso seguiremos votando de unha ou de outra forma. Entonces, o que digo é votos a favor da emenda presentada polo Partido Popular. Votos en contra. Abstencións. Volvemos a repetir a votación con sentido inverso. Abstencións. Votos en contra. Votos a favor. Bueno, pues neste caso decide o voto de calidad do presidente e queda pendiente o punto segundo, me parece que é. Sí, o punto segundo. Por lo tanto, pasamos a votar o punto segundo da proposición do PBBI. Votos a favor. Ahora el punto segundo.
como tal, igual o puxeron ustedes. Entonces, unanimidade en ese punto segundo, e como son as 12 da noite, pois, antes de levantar a sesión, lle digo que entre todos eu creo que somos capaces de aligerar máis o pleno, porque si 13 puntos nos levou 4 horas sin descanso, cando teñamos 18, vamos a quedar no 12, así que espero que teñan todos unhas felices festas,